Moi bo día a todos e a todas, benvidas á sesión ordinaria deste pleno. Saudamos a todos os membros da Corporación Municipal, tamén aqueles compañeiros e compañeiras que se atopan en conexión telemática. Moi bo día. Bo día tamén ao personal municipal que nos acompaña, señor secretario, señor interventor, xornalistas acreditados e a todos aqueles que nos siguen a través do streaming. Asunto número 1. Comunicacións da Alcaldía. Ben, iniciamos este pleno ordinario cumplindo o acordo do pasado 14 de setembro de 2015, onde se aprobou por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero e co compromiso de iniciar cada pleno ordinario agardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Segundo as cifras oficiais, comunícase que neste pleno deberá agardarse un minuto de silencio pola vítima que a continuación se relaciona, informándose igualmente que no total do ano 2021, ata a data deste pleno, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres, fillos, fillas e de unha no ano 2021. Trátase de Laura Plaza de la Flor, asasinada o 17 de xaneiro de 2021, unha muller de 82 anos en Madrid. Solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé para agardar un minuto de silencio. Moitas grazas. Actas de aprobación dos borradores das actas das sesións plenarias seguintes celebradas no 2020, ordinario do 3 de decembro, extraordinario do 10 de decembro. Ben, dispoñen todos das actas, non habendo alegacións ás mesmas, quedan aprobadas. Asunto número 2, Secretaría Xeral. Toma de posesión do cargo de concelleiro de don Juan Carlos Varela Vázquez. Prego que se acerque, por favor, á mesa para prestar xuramento ou promesa do cargo. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Gracias. Benvido, señor Varela, no meu nome no de toda a corporación como presidenta doulle a benvida a este pleno. Desexolle moita sorte e acertos, que teña unha boa travesía nesta andadura que inicia hoxe. Benvido á súa casa. Non sei se algún grupo quere presentar enmenda in voce a este punto. Creo que non constan, debe ser o único punto da orde do día que non ten enmendas. Así que aproveiten o seu turno para darlle a benvida a don Juan Carlos Varela. Pasamos xa ao asunto número 3. Asunto número 3, proposta de ordenanza para o uso da lingua galega no Concello da Coruña. Ben, neste punto si constan enmendas. Vamos a ver. María y Pepe, ¿verdad? María y Pepe.
E hai dúas emendas a este punto de Marea Atlántica e do Grupo Popular. Constan dúas enmendas, unha do Grupo Municipal da Marea Atlántica e outra do Grupo Municipal do Partido Popular. Iniciará o turno de exposición ao Goberno Municipal e despois haberá unha quenda primeira de 5 minutos e unha segunda de réplica de 3 minutos por grupo. Señor Laje, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Hoxe traemos ao Pleno da Corporación Municipal a ordenanza de uso do galego no Concello da Coruña. Froito do compromiso deste Goberno e froito dun compromiso dun acordo de mandato co Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Un acordo de mandato para 4 anos que incluía, entre outras cousas, o impulso a ordenanza do uso do galego na administración local no Concello da Coruña. Quero recordar hoxe que o 2 de xullo deste ano cumprirase un aniversario moi especial. Ese mesmo día, pero 160 anos atrás, celebráronse nun teatro municipal da cidade da Coruña, que entón era o principal, que hoxe é o Teatro Rosalía, os Juegos Florales de Galicia. Aquela cita, organizada por Juana de Vega e Benito Viceto, supuxo un fito no impulso ao resurdimento. As obras dos participantes serían publicadas o ano seguinte no chamado Álbum de la Caridad. Entre elas figuraban textos de Eduardo Pondal e de Rosalía de Castro. Dita obra foi esencial para entender o pulo que recibiu o resurdimento que tivo nesta cidade o seu baluarte. Coido que a aprobación hoxe da ordenanza que traemos aquí será unha digna homenaxe a ese aniversario e tamén unha forma de saldar ou de comenzar a saldar unha débeda co movimento que permitiu o revivir da nosa cultura e que nos configurou como o que somos, un pobo coa sorte de ter dúas linguas e dúas culturas distintas das que beber. O 25 de xullo de 1988 entraba en vigor a Lei de Uso do Galego como lingua oficial das entidades locais. Facíao nun período, nunha etapa de Galicia presidida por un goberno socialista de coalición e onde se daba un impulso ás políticas de normalización. Dito texto establecía, e cito, que é preciso impulsar a normalización lingüística da administración local, dando un prazo de 2 anos ás entidades locais para adaptarse ao uso do galego como lingua oficial. Ben é certo que non foi a primeira lei aprobada, nin é a primeira lei que este vixente hoxe en día para promover e difundir a nosa lingua. E tamén, todo hai que dicilo, en todo este tempo púdose ter feito moito máis, pero en Galicia comenzou coa etapa democrática a recuperarse unha parte do que se tiña que ter feito coidando o principal patrimonio que temos na nosa cultura, que é a nosa lingua. A Lei de Normalización Lingüística de 1983, que, por certo, quero recordar que foi aprobada por unanimidade do Parlamento de Galicia, recoñecía o galego, e cito de novo, lingua propia de Galicia, lingua oficial das institucións da comunidade autónoma, da súa administración e das administracións locais. E quero aquí recordar o importante papel de figuras enlleiras que formaban parte daquela do grupo parlamentario dos socialistas de Galicia, PSOE, como eran Ramón Piñeiro e Carlos Casares. Baluartes que fixeron posible non só a Lei de Normalización Lingüística, senón o acordo ao que se chegou. Tempo despois, moito tempo despois, en Galicia baixo un goberno de outro signo político, como era o goberno de Manuel Fraga, se
aprobou o Plan Xeral de Normalización Lingüística, do que tiven a honra de formar parte da súa ponencia número 3, e que foi tamén acordada entre todos os grupos políticos na nosa comunidade autónoma. Pero tamén quero recordar a Constitución de 1978, que rixe o noso sistema democrático, que establecía e establece con claridade o mesmo aspecto referente ás linguas que temos presentes no Estado. E cito de novo: a riqueza das distintas modalidades lingüísticas de España é un patrimonio cultural que será obxecto de especial respecto e protección, ademais de establecer o galego como lingua cooficial. A Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias, asinadas polo Goberno de España o 5 de novembro de 1992, baixo o Goberno socialista de Felipe González, e ratificada no ano 2001 co Goberno de José María Aznar, do Partido Popular, en vigor como norma dende 1 de agosto de 2001, deixaba tamén claro, e cito de novo, a necesidade dunha acción resolta de fomento das linguas regionais e minoritarias co fin de salvagardalas. Podería seguir citando leis de aplicación e acordos asignados polo Estado ou dentro do marco da comunidade autónoma polas diferentes forzas políticas co apoio de diferentes movementos sociais, pero o que quero poñer de manifesto é que hai poucas dúbidas en termos legais do camiño que hoxe emprendemos para facer posible a aprobación inicial dunha ordenanza de uso do galego na nosa administración local. A Lei de uso do galego como lingua oficial das entidades locais é de obrigado cumprimento, como todas as leis, e supuxo que boa parte dos 313 concellos galegos aprobaran ordenanzas para regular o uso da lingua propia. O Concello de Vigo aprobou a súa ordenanza en 1988. O de Santiago conta coa mesma ordenanza tamén dende o ano 88. O de Ferrol dispón da súa ordenanza dende o ano 97. O de Ourense dende 1998. O de Pontevedra dende o ano 2004 e o de Lugo dende o ano 2012, por citar só as cidades galegas, os concellos de máis poboación da nosa comunidade. Recentemente, a Deputación Provincial da Coruña tamén aprobou a mesma norma, concretamente no ano 2017, cunha ordenanza aprobada por unanimidade en a que se inspira tamén a que hoxe presenta aquí o Goberno municipal que preside a nosa alcaldesa Inés Rei. Dando cumprimento, nin máis nin menos, como decía ao comenzo, a un acordo e o compromiso adquirido co BNG, pero tamén a un compromiso dos socialistas coa lingua, coa cultura e coa normalización do uso do galego na nosa administración, coa normalidade. A ordenanza do galego do Concello da Coruña non ven só a normalizar algo que tiña que ser normal, senón que o que ven é a poñer fin a unha anomalía que debemos de reparar dando cumprimento á legislación vixente con 31 anos de retraso. Tarde, pero chegamos para impulsar o uso da nosa lingua en todos os ámbitos e para facer por fin que a cooficialidade pase de ser unha intención a se converter nunha realidade. A atención ao público, a documentación dos órganos de goberno, os actos administrativos, a contratación, os prestatarios de servicios, todos eses ámbitos quedan regulados por unha ordenanza que non ten outro fin que servir por fin para aquilo que está plasmado no noso Estatuto de Autonomía. Facer algo que é lóxico, que é coherente e que, ademais, forma parte da vida diaria das administracións públicas en Galicia, a que este Concello se poderá incorporar con normalidade. Quero rematar esta primeira exposición manifestando que temos unha visión do uso das linguas incluínte. As linguas non son para confrontar,
non son para facer arma arroxadiza de nada. A lingua é un patrimonio, seguramente o maior patrimonio que temos as galegas e os galegos. E, polo tanto, as coruñesas e os coruñeses. A lingua é unha ferramenta fundamental para o entendemento, para o diálogo, para a comunicación. É o elemento nuclear da cultura galega, da nosa cultura, e, polo tanto, debe de formar parte do uso normalizado dentro da administración local. Non sen antes advertir de que calquera discurso, por moi fora que este, agardo, deste salón de plenos municipal, que veña alentado para intentar introducir disensos en torno á lingua, é repelido pola realidade do día a día. No noso país non hai un problema no entendemento entre as linguas, non hai un problema de sectarismo polo que fale cada quen. Diría máis, cada quen que fale no que lle pete. A liberdade individual está sempre e debe de estar sempre garantida. Pero tamén preveño contra aqueles que crean que o propio, o noso, como decía algunha xente allea á nosa cultura, que se podía impoñer, só quero advertir que o que é propio non se impón. O que é propio é de seu e, polo tanto, o que hai é que ser capaces de entender que as linguas son para entenderse, non son para a confrontación. E cantas máis linguas se utilicen e cantas máis ferramentas lingüísticas se teñan, máis posibilidades teremos de medrar en todos os sentidos. Desde logo, hoxe estamos orgullosos de dar este paso e agardamos a responsabilidade de todos os grupos políticos, sabendo que unha proposta inicial de ordenanza pode ser millorada e é millorable, sempre o é. Non consideramos que estemos en posesión da verdade absoluta. Todo é millorable, sempre. Non creen que sexa millorable aqueles que se consideren en posesión única e exclusiva da verdade. Nos entendemos que o paso que se dá permitirá ao longo do proceso que se abre, coas alegacións correspondentes, a millora dos textos. Pero tamén sabemos e recordamos os posicionamentos de todas e de todos. Creemos que hai que mirar cara adiante e, sobre todo, non perder de vista que hoxe estamos aquí para dar cumprimento e para normalizar algo que se tiña que ter feito xa fai moito tempo. Pedimos o apoio de todos os grupos e de todos os membros da corporación para esta ordenanza e que ninguén faga uso deste debate para utilizar a lingua como elemento de confrontación ou elemento de defensa dunha ideoloxía concreta. A lingua galega é unha lingua de todos e de todas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Comeza o turno de debate a señora Faraldo. Bo día, señora alcaldesa, bo día, concelleiros e concelleiras, traballadores e traballadoras do Concello, prensa autorizada, veciñanza que nos sigue por streaming e un saúdo cordial para o novo concelleiro. Sei, porque aterrei fai pouco, que se agradece moito as mínimas normas de cortesía. Benvido. Bueno, sinala a Constitución española que, ademais do castelán, as demais linguas son oficiais nas súas comunidades autónomas de acordo cos seus estatutos. E declara o Estatuto de Autonomía, como ben se dixo aquí, que o idioma galego e castelán son oficiais de Galicia e todas as persoas teñen o dereito de coñecelos e usalos. Dous anos despois, a Lei de Normalización Lingüística de Galicia, no 1983, dá un paso máis adiante, sinalando no seu artigo 1 que o galego é a lingua propia de Galicia e que todos os galegos e galegas teñen o deber de coñecela e o dereito de usala, con carácter xeral, tal como introduxo despois o Decreto 66 do 97, desenvolvendo, ademais, a continuación, unha serie de artigos para a protección e defensa da lingua
sobre todo desde as administracións públicas. As sentencias que existen neste sentido redundan todas en considerar que a normalización non debe pasar pola eliminación nin postergación de ningún dos idiomas oficiais, sino por un modelo de conxunción lingüística ou bilingüismo integral. Normalización que, según o artigo 5 do Estatuto de Autonomía, sinálase como obxectivo en canto ao fomento e a potenciación da utilización do galego en todos os ámbitos da vida pública. Si ben é certo que o proceso para o establecemento da ordenanza do uso da lingua galega no Concello da Coruña adolece, como se recolle no informe do secretario municipal, dunha carencia a ter en conta, no expediente non consta realización da consulta previa ao inicio do procedimento de aprobación da ordenanza que exixe o artigo 133 da Lei de Procedimento Administrativo, onde se di: con carácter previo a la elaboración del proyecto o anteproyecto de ley o de un reglamento, se sustanciará una consulta pública a través del portal web de la Administración competente, en la que se recabará la opinión de los sujetos y de las organizaciones más representativas potencialmente afectadas por la futura norma. Parece poder despréndese deste xeito unha certa premura e urxencia non debidamente xustificada para a elevación e aprobación da ordenanza. Pero o propio artigo da Lei de Procedimento Administrativo tamén establece que, cuando la propuesta normativa no tenga impacto significativo en la actividad económica, no imponga obligaciones relevantes a los destinatarios o regule aspectos parciales de una materia, podrá omitirse la consulta pública regulada en ese apartado primero. Non podemos, por tanto, deixar de manifestar que hubiera sido desexable, que é desexable, a pertinente explicación que motivase unha urxencia actual que non existiu ao longo deste tempo. Pero isto non imos a usalo de muro de contención nin de freno ante o que estamos a tratar. Decir que o galego é o idioma oficial do Concello da Coruña, como recolle o artigo 1 do capítulo 1 da ordenanza, é unha obviedade e, polo tanto, innecesaria en cuanto está recollido e garantido nas normas e leis referidas. Potenciar que o sexa ten que ser o verdadeiro espírito desta ordenanza. Por eso, tanto como a ordenanza, que tamén, precisas unha ferramenta dinamizadora. Temos, por exemplo, se acaba de falar aquí, o exemplo da Diputación da Coruña, onde tras a aprobación da ordenanza neste senso, en maio do 2017, recibíanse a finales de ano varias queixas ante os reiterados incumprimentos da mesma. Uns piden un consello local nas súas enmendas, outros xa anuncian a creación dun Consello Económico e Social. Sexa cal sexa a fórmula, o desexable, en todo caso, parécenos que en cuestións tan básicas como estas, todas sumemos a fin de propiciar o mellor escenario para potenciar a nosa lingua tal e como estamos obrigadas. Creo que o máis importante de hoxe era precisamente evidenciar e acabar cun despropósito. A Coruña é a única das grandes cidades de Galicia que non contaba con esta ordenanza. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, gustaríame saudar aos compañeros e compañeiras da corporación, ao persoal de prensa que vai dar conta desta sesión, ao funcionariado que nos acompaña e tamén ás persoas que nos seguen por streaming. Hoxe é un día verdadeiramente emocionante. Hoxe corriximos un déficit histórico do Concello da Coruña co galego. Un déficit institucional dos últimos 40 anos, mais non social, xa que a sociedade coruñesa quere o galego, fala o galego e a historia da nosa cidade está ben ligada a fitos importantísimos da nosa lingua, tal e como se expón no limiar da ordenanza. Así pois, cremos que debemos facer un recoñecemento aos moitos millares de coruñesas e coruñesas que a mantiveron e mantiveron o noso idioma vivo, empregando na súa vida cotiá. Mais tamén compre recoñecer a todas aquelas persoas que deron a cara polo galego, a comezar polo primeiro alcalde da cidade logo da ditadura, Domingos Merino, un alcalde que volveu traer o noso idioma a este salón de plenos. Pero temos que falar tamén
de Fran Rey García, de Xosé Manuel Carril Vázquez e de María do Pilar García Negro, que foron xulgados por defender o topónimo legal neste salón de plenos. Pero tamén creo que é de xustiza lembrar que o papel do Bloque Nacionalista Galego durante o goberno bipartito, con Hermitas Valencia Romar á fronte da Consellería de Normalización Lingüística, foi un paso de xigante no impulso destas políticas na cidade da Coruña. Para comezar, a existencia propia de persoal técnico de normalización lingüística, as actividades nos barrios destinadas ás nenas e os nenos con ese o galego medra contigo, os torneos de debate nos institutos, o asesoramento lingüístico ao conxunto da administración local que nunca antes se fixera, a formación do persoal municipal, a organización de cursos CELGA na cidade e todo un inxente traballo de 4 anos con moi pouco orzamento que deu moito de sí. E entre todo ese traballo, houve un intento de sacar adiante unha ordenanza da lingua galega, que logo dun percurso interno importante, finalmente non viu a luz. Eses pasos de xigante entre 2007 e 2011 só foron posíveis grazas ao traballo de Hermitas Valencia Romar, do seu asesor Antón Laxe e a quen daquela era a única técnica de normalización lingüística no Concello da Coruña, Nuria Seoane. E máis a todo o persoal que foi formando parte do servizo a través de bolsas e de contratos temporais. Xa sei que o que vou facer a continuación é pouco frecuente, pero creo que tamén é de xustiza recoñecer que en 2015 comezou a gobernar na nosa cidade unha formación política que foi a da Marea Atlántica, no que todos os membros do seu goberno falaron galego neste salón de plenos con total normalidade e así tamén o fixeron sempre durante o seu labor de goberno. Durante o seu mandato, o Concello da Coruña xuntouse ao programa PEGO para a promoción do galego á infancia. Na infancia aderiuse á rede de concellos pola normalización lingüística e tamén me consta que tentou sacar adiante unha ordenanza para o impulso social e normalización lingüística da lingua galega no Concello da Coruña. O propio Xulio Ferreiro, en maio de 2018, fíxome chegar unha proposta de ordenanza elaborada polo Servizo de Normalización Lingüística. E malia que lle fixen chegar o noso visto e prace, non soubemos máis desa ordenanza nin se trouxo a pleno. En todo caso, esa encarga de Xulio Ferreiro e ese traballo do servizo non foi en balde. Todos os traballos de elaboración de propostas de ordenanzas e mesmo os exemplos doutros concellos e tamén da propia Deputación Provincial que aprobou por unanimidade o seu texto son o sustrato desta ordenanza que temos hoxe oportunidade de aprobar. Pero se estamos hoxe diante deste punto da orde do día é pola insistencia do Bloque Nacionalista Galego. A insistencia en que a aprobación da ordenanza do galego fose un dos puntos do acordo de investidura entre o Grupo Municipal Socialista e o BNG. E mesmo como non viamos avances, insistimos neste salón de plenos en máis dunha ocasión en que este asunto estaba pendente de cumprirse. E na última comisión de seguimento acordamos darlle o impulso político definitivo para que o Goberno a trouxese a pleno. Hoxe cúmprese, pois, unha parte do acordo de mandato, un acordo que asinamos para serlle útil á cidadanía da Coruña, para poñer cuestións concretas en riba da mesa, un acordo cuxos puntos seguiremos insistindo en que se cumpran. Hoxe corriximos, pois, unha anomalía, como ben dixo o portavoz do Goberno Municipal, dentro das cidades do país. A Coruña, tal e como dixen neste salón de plenos, vai deixar de ser a única de todas as cidades do país que non tiña ningún tipo de regulación municipal específica para a lingua galega. Esta ordenanza é moi importante porque regula o uso do galego no Concello, porque o galego é a nosa máis importante obra colectiva, como son todas as linguas para os seus povos. A lingua é unha das principais manifestacións, a máis senlleira da identidade. A lingua é unha das máis singulares e identificativas creacións colectivas dos povos, que os dota de identidade de seu. O galego dálle cohesión á unidade interna da nosa sociedade. A súa promoción e ensino é un elemento de integración social. Únenos co noso pasado e coas políticas debidas proxectarémolo cara ao futuro. E precisamente cara ao futuro é cara onde debemos mirar, cara á mocidade, cara ás nenas e nenos. Aí é onde se presentan os datos máis preocupantes e é e será o traballo que fagamos coa infancia e coa mocidade o que poderá reverter o proceso de substitución lingüística no que nos atopamos nestes momentos. Mais para poder facer... Remato xa, señora alcaldesa,
Para poder facelo a nosa lingua e as persoas que o falamos temos que poder gozar da plenitude de dereitos que se nos deberan garantir para desenvolver a nosa vida en galego. E as administracións públicas deben desenvolver as súas obrigas de protexer e promover o uso do galego. Precisamente, para cumprir con esa obriga, hoxe temos na orde de traballos deste pleno a aprobación da ordenanza que regula o uso do galego do Concello, unha ordenanza moi semellante á da Deputación da Coruña que membros desta corporación xa apoiaron, e está avalada por máis de 15 normativas internacionais, europeas, do Estado español Ten que rematar, señora Beira. Remato xa, que avalan, como digo, xurídicamente. Nada máis. Moitas grazas. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Grazas, señora Rei. Moi bo día a todos e a todas, membros da corporación, persoal municipal, veciños e veciñas que nos seguen a través do streaming, traballadores e traballadoras dos medios que nos seguen tamén a distancia. Benvida, quero darlle a benvida en nome de todo o grupo nesta primeira intervención ao señor Varela Vázquez, que se incorpora novo a esta corporación, e enviar tamén un saúdo afectuoso do noso grupo as persoas que están hoxe á porta deste Concello, traballadores e traballadoras da planta de Nostián, persoas afectadas pola atropelada futura ampliación do Hospital da Coruña e os afectados e afectadas tamén de Elviña. Moitas grazas, señora Beira, por un xesto que efectivamente é infrecuente nesta corporación. Grazas por ese recoñecemento. A actitude e o traballo do goberno que encabezaba Xulio Ferreiro dende 2015 até 2019. Antes de entrar na ordenanza, quero confesar que temos un problema. Na Marea Atlántica, humildemente, temos a cabeza e os 5 sentidos en 2021 e temos a sensación de que vostedes, señores e señoras do Partido Socialista, non. Que a nos preocupa o paro de 2021, a desigualdade de 2021, a pandemia de 2021 e a vostedes non. Falan ás veces como se estivésemos en 2018, e non acontecese o que aconteceu. Gobernan por decisión propia cuns orzamentos que fixemos en 2019. Aínda están executando o presco de 2020 e hai días nos que ese desaxuste temporal se dispara e a alcaldesa se levanta en 2040 derrubando os mamotretos que o seu propio partido puxo diante do borde litoral. Como nos imos entender se nin sequera vivimos no mesmo ano? Estamos en febreiro de 2021, segundo pleno, nin orzamentos, nin convenios co terceiro sector, nin presco. Non só aquí, é que tampouco temos ningún borrador. Febreiro de 2021, nin orzamentos, nin convenios, nin presco. Pero si traen unha ordenanza de uso, noutrora foi de impulso, hoxe é de uso do galego, que é a mesma, esencialmente, que non quixeron que se debatese nin sequera neste pleno no pasado mandato. O 90% do texto que hoxe debatemos e votamos, aproximadamente, é o mesmo e é o produto do magnífico traballo que fixeron no pasado mandato os traballadores e as traballadoras do Servizo de Normalización Lingüística desta Casa, tomando como referencia, efectivamente, as ordenanzas en vigor, fose a da Deputación, fose a de outros concellos. E o outro 10%, quitado, como explicamos na nosa emenda, algunha pequena innovación que consideramos atinada, procede basicamente doutra ordenanza ou está inspirado por outra ordenanza que se impulsou a finais do pasado mandato, que é a de igualdade. Non estou pedindo explicacións polo cambio de posición do Partido Socialista sobre a ordenanza porque xa sei a resposta. Recordo simplemente para volver a dicir unha vez máis que non somos todos iguais e que a pesar do que se fixo e do que agora se fai, nos queremos aprobar esta ordenanza. Non nos lo poñen doado. Esta ordenanza non contou coa participación no seu contido, si no seu aval político, pero non no seu contido de ningún grupo. Aprobouse fora da orde do día nunha xunta de goberno como a quen ten algo que ocultar. Ditaminouse na Comisión de Facenda. Por qué?
porque non hai comisión de normalización, como non hai comisión, en realidade, de ningunha área que teña na que teña atribucións directas e exclusivas á alcaldía. Anomalía democrática na que levamos 20 meses. Ten erros materiais, algún deles anecdótico, herdado literalmente da proposta do borrador de ordenanza que tivemos no pasado mandato. Trae 3 informes xurídicos contraditorios entre sí. Un da asesoría xurídica que ignoran, outro da Secretaría Xeral que tamén ignoran e que non nos facilitaron até 48 horas despois de convocada a Comisión de Facenda. E un terceiro, de urxencia, sumario, din os seus autores, encargado a 3 profesores da Universidade da Coruña. E, por último, o máis grave, que supoño que terá o seu espazo en case todas as intervencións hoxe, é que omiten un trámite esencial, a consulta previa que prescribe a Lei 39/2015, cuxa omisión afecta a un dereito básico de participación e introduce, ademais, un elemento importante de inseguridade xurídica nesta ordenanza. Pregúntenlle aos seus compañeiros como acabou a ordenanza de publicidade exterior de Eivisa por omitir o trámite de consulta previa. En resumo, opacidade, presas, pouco ou ningún diálogo, cero participación, inseguridade xurídica, erros, imprecisións e algún pequeno desatino. Mal comezo para unha ordenanza, fraco favor, ningún favor, nin a ordenanza, nin o galego. Pero a pregunta é, por que actúan así? Que necesidade de traer esta ordenanza ao pleno nestas condicións? Porque, miren, vou facer tamén algo infrecuente. Vou poñer a man no lume por todos os grupos da corporación. Creo que nesta corporación, felizmente, a diferencia do que acontecía no pasado mandato, se dan as condicións para sacar adiante esta ordenanza por unanimidade e algo mellor do que está na proposta que hoxe debatemos. Con esas condicións, por que chega como chega esta ordenanza ao pleno? Insisto, levan moito tempo nesta actitude, nunha especie de fuxida cara adiante, o ritmo marcan os titulares, a necesidade de encher ocos cando hai momentos de ningunha iniciativa política, alá vos, alá o goberno. O problema é que nesa fuxida cara adiante e nese atropelo se van rompendo cousas. Se van rompendo pontes, pero que se van rompendo tamén os asuntos que se tramitan desta maneira. Non só pola vía da inseguridade xurídica, sino tamén pola vía do debilitamento da súa legitimidade política. E un día, como sigan nesta actitude, nesta fuxida cara adiante, van tropezar, pero van tropezar de verdade. Insisto, non somos todos iguais, a pesar do dito, queremos aprobar esta ordenanza e, ademais, queremos mellorala e, por iso, presentamos unha emenda feita con ánimo constructivo que explicarei na segunda quenda. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señora Gallego. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Benvido, Juan Carlos. Tal e como se puxo de manifesto na Comisión de Facenda, hai 32 anos que se aprobou a Lei do uso do galego como lingua oficial das entidades locais, cuxa entrada en vigor, o 31 de xullo de 1988, deu un prazo de 2 anos para adaptarse á lei. Despois de 32 anos, aprobaron a ordenanza que non foi sometida a consultar previa exposición pública, tal e como dice o secretario do Pleno no seu informe, que non foi negociada con todos os grupos municipais, logo presumen de diálogo, que se levou fora da orde do día na última Xunta de Goberno con un texto pechado e, sobre todo, que ten en conta, que non conta con informes que son contrarios da Asesoría Xurídica Municipal e do Secretario Xeral do Pleno, advertindo de clara inseguridade xurídica, non pode ser aprobada a sabendas de que vai ter que ser modificada na fase de alegacións, porque a fase de alegacións non está para iso. Como dixeron na Comisión de Voceiros,
o BNG e o PSOE, o que se pretende é emendar un erro histórico, pero pretenden hacerlo con outro erro histórico, es a sabendas de que está mal. Durante 32 anos gobernou o Partido Socialista neste Concello, 24 dos 32. Ben en solitario, ben co BNG, no bipartito, e agora lles entra a todos a prisa. Por iso pedimos, vía emenda, que se retire o asunto da orde do día, que se devolva ao Goberno e se adapte o texto á legalidade vixente, tendo en conta os informes da asesoría xurídica e do secretario xeral do Pleno que non poden obviarse. Claro que o galego é unha riqueza e en Galicia existe un bilingüismo cordial, non existe confrontación. Que quede claro que non estamos en contra da tramitación dunha ordenanza para o uso do galego. De feito, votamos a favor na Deputación, claro que sí, e logo explicarei, non? Pero que se faga ben e que non se salte a lei, que non vulnere os dereitos dos cidadáns ni dos contratistas, sencillamente porque haxa un acordo co BNG que é o que considera máis urxente. O hospital non, a ordenanza sí. El Gobierno, que presume de dialogante, podría aprobar la ordenanza con consenso, pero prefiere traerla atropelladamente con un texto que incumple la normativa y no hablar con el resto de grupos. El trámite de alegaciones, como ya dije, no es para subsanar efectos que existen desde el inicio y que se conocen antes de su aprobación inicial. Esto es saltarse el procedimiento y retorcer la ley. No pueden decir que votamos a favor en la Diputación. Yo voté a favor en la Diputación. Una ordenanza similar, que no es igual, porque existe con posterioridad. Primero, no había ni informes contrarios de asesoría jurídica ni de Secretaría de la Diputación, en este caso, y además hay una sentencia del Tribunal Supremo del año 2019 que declara firme una de 2016 que anula artículos de la ordenanza de Lugo que están incluidos en esta ordenanza. Con lo cual, lo que pedimos es hacer las cosas bien. Como tenían el informe en contra de la asesoría jurídica, órgano de asesoramiento al ayuntamiento, según el reglamento orgánico municipal, pues encargan a la universidad, a 3 profesores conocidos de la universidad, un informe firmado el 26 de enero, en virtud de un contrato de servicios de la misma fecha, o sea que mucho tiempo no tuvieron para estudiarla, por razón de urgencia. ¿Cuál es la urgencia después de 32 años? No puede esperar un mes, 2 meses y que se haga bien. Si no estamos pidiendo que la retiren y nunca más, si lo que pedimos es que se haga bien, simplemente. Con las 2 posiciones jurídicas contrapuestas, la de la asesoría jurídica y del informe de los 3 profesores, emite informe obligatorio por tratarse de una ordenanza el secretario general del Pleno el 29 de enero, en el que cuestiona la seguridad jurídica e incluso la legalidad de numerosos artículos que además ya fueron anulados por el TSJ en la ordenanza de Lugo. Como pueden comprender, nuestro grupo no va a cuestionar las opiniones de 3 profesores manifestadas, doctores, además de reconocido prestigio, bajo el principio de libertad de cátedra, pero lo que nos vincula como corporación son la asesoría jurídica y la Secretaría del Pleno. Hay 2 cuestiones muy claras y objetivas que tienen que ser subsanadas, no en el trámite de alegaciones, sino ahora, y es por lo que voy a empezar, aunque luego relataré muchas más y bueno, que están recogidas en los informes jurídicos. La primera nos ha realizado, como ya se ha dicho, por 2 grupos aquí, consulta previa al inicio del procedimiento de aprobación a través de la web municipal para recoger la opinión ciudadana y no se justifica ni se motiva por qué se prescindió, de conformidad con lo establecido en el artículo 133 de la Ley 30/2015 de Procedimiento Administrativo Común. Los ciudadanos, como destinatarios y titulares de los derechos lingüísticos, tienen derecho a participar. Se ha omitido este trámite obligatorio. ¿Dónde está el Gobierno dialogante de Inés Rey? La segunda sería provocada por las prisas, porque no tiene excusa posible. Es de primero de derecho. La disposición final primera establece que entrará en vigor al día siguiente de su publicación en el BOP. Aquí no se aplica el Código Civil. Esto es la Ley de Bases de Régimen Local que señala en el artículo 65.2 y 72, no lo digo yo, lo dice el secretario de la Asesoría Jurídica, que las ordenanzas entrarán en vigor a los 15 días de su publicación en el Boletín Oficial de la provincia. Con esto ya sería suficiente para retirarla y corregirla, pero hay muchos más artículos que o bien deben ser corregidos
o eliminados según los informes y las sentencias mencionadas. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje. Muchas gracias, señora alcaldesa. Gracias, señora Faraldo, polas súas consideracións. Señora Beira, non podo máis que coincidir co que ten exposto. Creo que o papel do Servicio de Normalización Lingüística é un papel importante que axuda, ademais, a armonizar os usos dentro da administración local e, polo tanto, creo que todo o recoñecemento aos servicios profesionales que prestan servizos a esta administración nunca está de máis recordalo. Tamén, como non pode ser de outro xeito, o recoñecemento ás coruñesas e aos coruñeses que teñen mantido viva a nosa lingua e que teñen feito, ademais, un traballo a prol dela, porque eu creo que non hai que ser cicateros, non hai que deixar de recoñecer o esforzo que fai cada quen. Vostede aludiu ao compromiso do anterior goberno municipal, eu non o fixen na primeira intervención. Señor Martínez, vostedes gobernaron no anterior mandato, creo que fixeron algunhas cousas neste terreo, que agora entrarei máis en detalle, e non fixeron outras, non? O que sí me chama a atención é que dos 5 minutos que teñen de intervención, señor Martínez, a ordenanza do galego dedicaranlle escasos 2 minutos. Non entendo moi ben o que nos quere decir cando fala do paro, da desigualdade do 2021, do 2040, de que non vivimos no mismo ano. Este goberno e as persoas que o conforman viven todos os días, traballan todos os días, se equivocan ou acertan todos os días, pero desde logo non vivimos nunha realidade paralela, nin tampouco estamos na máquina do tempo. O que sí temos é memoria. O que pasa é que mesmo vostede, que alude a unha posición construtiva, que eu agardo que sexa así, non teño ninguna dúbida, me refiro con respecto á ordenanza do galego, dice que lle poñemos difícil votala a favor. O que pasa é que vostede di que o poñemos difícil ao mesmo tempo que dixo na súa intervención que o 90% do que traemos aquí o fixeran vostedes no anterior mandato. Entonces, claro, ten que poñerse de acordo consigo mismo. Non sei se vive no 2040 ou vive en febreiro do 2021. Dixo concretamente que o 90% da ordenanza fixeran xa no anterior mandato e que o pouco restante, é dicir, o 10% restante, tiña que ver ca ordenanza de igualdade, que eu recorde tamén é obra súa, co cal, se a proposta que se trae a fixeron vostedes, o que teñen é que poñerse de acordo con vostedes mismos. Pero, bueno, parecíalles que iban a innovar, aparte de votar a favor os 3 deputados na Deputación Provincial dunha ordenanza, si queren decir similar, nos vale a todos. Todos sabemos que non hai grandes diferencias entre a ordenanza aprobada na Diputación Provincial e a que se somete hoxe a consideración, máis alá de algúns erros que poderán ser correxidos no seguinte trámite. O que lles valía no 2017 non lles vale hoxe. O que a señora Gallego votou no 2017, señora Gallego, teño unha comparativa dos artigos da Diputación e do que votamos hoxe aquí. E eu, neste clima de concordia, e ademais creo que falando a lingua deberíamos de procuralo, creo que non me obligará a quitalos. Creo que non me obligará a quitalos porque a verdade é que podría ser, en fin, non sei se a discrepancia é se a coma vai antes ou vai despois. Creo que é bastante difícil de opoñerse e de votar unha cousa no 2017 na Diputación e de votar outra aquí. Eu digo a vostedes e aos señores e señoras da Marea Atlántica. O señor Martínez pregunta por que foi a Comisión de Facenda.
Parece que quere que a señora alcaldesa faga unha comisión da alcaldesa, será, porque non sei que comisión lles falta. Vostede cree que hai poucas comisións neste Concello? En que realidade paralela viven sobre o funcionamento da Administración? O que pasa que o máis grave é que dixo que iba á Comisión de Facenda. O que se lle olvidou decir é que a comisión se chama de Economía, Facenda e Administración Xeral. Non sei se a vostede lle parece que o uso da lingua na Administración ten sentido que vaya á Comisión de Administración Xeral. É un pequeno detalle que se lle esqueceu. Dice que flaco favor lle facemos. Non, mire, o favor, señor Martínez, non lle facemos a ninguén. O que facemos é dar cumprimento a algo que debe de ser a corrección e a regularización dunha situación. E remato, señora alcaldesa. Digo yo polo seguinte, porque vostedes, según dixo a señora Beira, non o dixen eu, no ano 2018 tiñan unha ordenanza. Pero que eu saiba non veo a este pleno. Vostede alude a que alguén non quiso, que eu saiba quen tiña a capacidade de traer os asuntos resolutivos a este pleno era o goberno municipal. Igual que trouxeron acordos sin consensualos con ninguén, si tiñan tanto compromiso, puderon ter traído. Pero, polo que lle escoitei a voceira do BNG, non volveu a saber nada desa proposta. Si quere, falamos despois da proposta en detalle. O que sí me gustaría é que fóramos capaces de ver os elementos positivos, que son moitos. E, evidentemente, creo que cando se está reparando unha situación anómala e se leva moito tempo agardando por isto, pois se poden formular todas as críticas. Algúnas entendo que son razoables, outras creo que o que intentan é racanear e deixar de recoñecer que o que se está facendo é o camiño correcto. Si teñen propostas para milloralo, está a fase de alegacións, fágano e, desde logo, nós estamos abertos a recoller todas aquelas propostas que milloren a ordenanza. Non hai ningún problema por buscar entendemento. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Último turno de 3 minutos para a señora Faraldo. Señora Gallego, permítame unha interferencia. Sei que non iba comigo, pero cada vez que eu escoito hospital non, aínda insisto que non vaya comigo, salto como un resorte, porque é o contrario. Hospital sí, pero non así. De feito, aproveito para saudar as afectadas que están neste momento nas portas do Concello. Saben que contan con Podemos para as súas reivindicacións ata as últimas consecuencias. Saudo tamén aos traballadores da planta de Nostián que están tamén na praza defendendo os seus dereitos laborales. Bueno, nesta segunda intervención teño que reconocer que non fomos quen de embebernos, de empaparnos e de mergullar debidamente nun documento que ten casi 200 páxinas. E máis se pensamos que dispuxemos dese documento nos fai 7 días en medio dunha semana plagada de traballo e de inxente documentación. Vaya tamén un saúdo ás traballadoras da actividade corporativa para as que este pleno debe de ser frenético. Polo cual, insisto, optamos por un atallo que nos parece técnicamente de peso, o informe da Secretaría Municipal. Informe do que tivemos constancia fai 5 días. Nese informe xa se afea, de algún xeito, que non se seguisen as pautas que marca, insistimos, o procedimento administrativo común das administraciones públicas. Pero tamén volvemos a insistir que, acolléndonos a excepcionalidade que permite a propia norma, pois non sería isto, non ten que ser isto, un escollo insalvable. Lembra tamén o informe que existen dúas posicións xurídicas contrapostas que parecen obedecer máis a cuestións de redacción insuficiente que a cuestión de fondos. E pasa o informe a continuación a suxerir unha serie de modificacións e adaptacións dos artículos dunha ordenanza que parece así trufada de continuos erros, sinalando tamén a existencia de outros informes xurídicos. Bueno, todo isto fala dunhas prisas difíciles de dixerir e que pouco ou nada benefician a hora de levar cara adiante esta proposta. E, sin embargo, é tan necesaria esta ordenanza, é tan importante a existencia dunha norma municipal neste eido que, aínda que dudábamos ata o último segundo o sentido do noso voto, non pode ser outro que favorable. Gracias, señor alcalde.
Moitas grazas, señora Faraldo. Señora Beira, por o Bloque Nacionalista Galego. Sí, pois vou seguir falando da ordenanza, que me parece que é o asunto que nos compete neste punto da orde do día. Esta ordenanza implica un conxunto de persoas moi diversos, desde o persoal municipal, o goberno municipal, as empresas que xestionan os servizos públicos e teñen algún tipo de relación coa administración local, que non son poucas. Mas, sobre todo, é un garante para as persoas galegofalantes, un garante de seren atendidas en galego no Concello da Coruña e nos organismos que del dependen, así como as empresas que xestionan os servizos públicos. Porque as galegas e os galegos temos o dereito a empregar o galego, como recolle o Estatuto de Autonomía e a Lei de Normalización Lingüística. Pero para iso ten que haber quen, en fronte, permita que nós así o poidamos facer. Os dereitos lingüísticos e o recoñecemento da súa oficialidade, na medida en que se proxectan nas relacións dos cidadáns cos poderes públicos e nas relacións con outros cidadáns, para seren efectivos, precisan dunha correspondencia pola outra parte. Así, o dereito subxectivo ao uso da lingua comporta os deberes dos poderes públicos de atender os cidadáns nesa lingua para que a elección lingüística estea asegurada. Pero é que esta ordenanza tamén asegura a presenza do galego nas campañas publicitarias, nas publicacións, nas compras de bens, na contratación de servizos, na sinalización e rotulación, na formación do persoal, na toponimia nos nomes das rúas, no impulso social da lingua. Tamén incide na calidade lingüística na linguaxe democrática e inclusiva, nas funcións do Servizo de Normalización Lingüística, no Plan de Normalización Lingüística, no necesario seguimento e avaliación da ordenanza cunha comisión semellante á que existen noutras institucións. Tamén nos parece importante que sexa no Consello Social onde se vai a facer un grupo de traballo específico e permanente de lingua. Ha de ser para nós o Consello Social como representativo da sociedade coruñesa o órgano participativo desde onde se poida avanzar tamén no impulso e dinamización da lingua. E quixera facer un apunte sobre algunhas cuestións que se comentaron antes. Señor Martínez, si tanto lles importaba a cuestión de que houvese un procedimento previo de consulta á cidadanía, e se tanto lles importa, neste caso, pola ordenanza do galego, porque non lles importou no regulamento de escolas infantís, que tamén advertiu o secretario municipal que non se fixera ese procedimento previo. E, sen embargo, votaron vostedes a favor porque era un acordo que tiñan co Partido Socialista da gratuidade das escolas infantís. Por que daquela valeu? Porque era o seu acordo co Partido Socialista e cando é o noso acordo co Partido Socialista non serve saltarse ese procedimento previo. Cando, ademais, a participación pública está garantida no período de alegacións. E, polo tanto, a participación está garantida. Miren, quixera tamén apuntar algunhas cuestións sobre a legalidade que se teñen manifestado aquí. Mira, hai un argumento que é bastante contundente. A sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, a que facía mención a señora Gallego, é do ano 2016. A señora Gallego votou en 2017 unha ordenanza provincial que contiña artigos exactamente iguais, teño a comparativa, exactamente iguais aos impugnados polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza. Ademais, como sinalan os doutores da Universidade da Coruña, a sentenza do Tribunal Supremo non fixa doutrina xurisprudencial, Polo tanto, non hai por que ter en conta esa sentenza a hora de aprobar esta ordenanza, porque ademais a ordenanza provincial que se repite nesta ordenanza que traemos hoxe a pleno non foi impugnada xudicialmente e está vixente. Por que nós non podemos aprobar o mesmo que se aprobou na Deputación e segue vixente, polo tanto é plenamente legal? Non é tan ilegal, señora Gallego, o que queren é, de algunha maneira, emborranchar un acontecemento histórico que é que no Concello da Coruña se aprobe unha ordenanza de uso da lingua galega. Ben, moitas grazas. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. Explicaba na miña primeira intervención a
que las debilidades que atopamos na ordenanza, a maior parte delas que teñen máis que ver con como se trae a pleno que co contido da ordenanza, quería agora, de maneira moi rápida, destacar algunhas das cuestións que nos incluímos na nosa emenda. Hai unha parte dos cambios que propoñemos que teñen que ver con corrección de erros, entre outros o do prazo de entrada en vigor. Tamén aproveitamos para, que entendemos que depurar a redacción onde hai cautelas que acaban en artigos innecesarios. Propoñemos algúns cambios que van destinados a reforzar o Servizo de Normalización Lingüística e asumir tamén como corporación un compromiso de horizonte orzamentario mínimo, en torno ao 1% dos recursos anuais do Concello. En algúns casos introducimos o que pensamos que é, de boa fe, algo máis de ambición e algo máis de compromiso nos compromisos nas obrigas que se asumen, estendendo, entre outras cousas, esas obrigas ao conxunto da corporación e non únicamente ao goberno municipal. Tamén apostamos por, unha discriminación positiva dos medios exclusivamente en galegos. Creo que todos e todas aquí sabemos perfectamente que moitas veces os recursos públicos que pretendidamente destinados a favorecer o uso normal do galego nos medios de comunicación acaban nos medios que non só non usan o galego de forma habitual, sino que son belixerantes contra a súa normalización. Creo que se poden asumir compromisos en sentido contrario. E, por último, que é a parte que quizáis máis nos preocupa no contido, porque entendemos que é tamén a parte menos madura da ordenanza, que é a que se inspira na ordenanza de igualdade e que se traspón, aquí, é a cuestión do plan de normalización lingüística. Nos creemos que é un erro, non sei se histórico, que se repetiu moito hoxe aquí, non creo, seguramente será subsanable. Creemos que é un erro que o plan de normalización lingüística se someta ao calendario electoral. Creo que, por definición, aquelas políticas sensibles, non sempre pacíficas e que se queren consolidar deben aspirar a ter instrumentos de planificación que vayan máis alá da cita electoral de cada 4 anos. Nos propoñemos ampliálo a 5 como mínimo, darlle máis participación ao conxunto da corporación na súa elaboración, sen prexuízo de que a iniciativa sexa do goberno e da área correspondente, e en relación con iso tamén, e valorando, tendo en consideración algunhas das obxeccións que pon o secretario no seu informe, propoñemos sustituir unha comisión de seguimento que non está ben pensada desde o noso punto de vista por un Consello Local da Lingua, que é unha figura coñecida, segura xurídicamente, útil, que se pode poñer en marcha con moitísima facilidade e que tería pleno encaixe no regulamento orgánico municipal. Lamentamos que non se teñan en consideración as nosas emendas. Creo que eso di máis do procedimento e da actitude do goberno municipal que das propias emendas. Non escoitei ningún argumento de peso contra elas. En todo caso, insisto, non somos todos iguais. Vimos a este pleno a tratar de mellorar a ordenanza, iso é algo que non podemos facer nós sós, pero tamén a aprobala. Nós, señora Beira, imos votar a favor, non como Bloque Nacionalista Galego no caso do regulamento, non ordenanza, das escolas infantis. Imos votar a favor. Para rematar, unha pequena reflexión, encantaríame compartir o ardor e o entusiasmo e a emoción da señora Beira, pero a experiencia como neofalante, monolingüe en galego ao longo dos anos, non só aquí como concelleiro, sino na miña vida privada como cidadán e como profesional, ademais dos medios de comunicación, durante boa parte da miña vida, sei que hai que ter cautela con estas cousas, porque as ordenanzas, igual que as leis, sabémolo todos os que fomos escolarizados en Galicia, verdade? As leis poden dicir unha cousa e logo a realidade vai por outro lado. As ordenanzas están moi ben, son unha boa ferramenta, pero tamén poden ser completamente inútiles. Non fan milagres. As ordenanzas podense incumprir, como acontece neste Concello con algunha, por exemplo, a da igualdade, ou poden simplemente non ser capaces de chegar a eses espazos que, finalmente, moitas veces son determinantes na normalización dunha lingua, que son os usos, a exemplaridade, a comunicación de cariño, coidado, respecto e estima por unha lingua. Este goberno emprega o castelán de maneira constante.
nas súas intervencións públicas. Emprégao neste salón de plenos, emprégao nos medios de comunicación. Onte mesmo escoitei a 2 membros do Goberno expresarse íntegramente en castelán nun medio de comunicación local, non de Sevilla, nin de Murcia, nin de Cantabria, nun medio de comunicación local da Coruña. Iso, deixando a un lado outros usos lingüísticos que denotan moito máis clasismo que iso pode seguir sendo así. Ten que rematar, señor Martínez. Sí, remato xa, señora alcaldesa. Iso pode seguir sendo así a pesar de que hoxe aprobemos unha ordenanza. E tamén temos que recoñecer, como facía a señora Beira na súa primeira intervención, que ás veces, sen ordenanza, tamén se poden amosar actitudes exemplarizantes e moito máis útiles para dotar, dignificar, dotar de consideración e promover o uso normal, popular da lingua galega no día a día da nosa cidade como facía sen ordenanza o goberno de Xulio Ferreiro. En todo caso, votaremos a favor, o que non quere decir que non presentemos, toda vez que aquí se vai empregar nun vicio de procedimento o período de alegacións como se fose un período de negociación entre grupos municipais, volveremos a reiterar as nosas enmendas no período de alegacións. Nada máis, gracias. Moitas grazas, señor Martínez. Señora Gallego, polo Grupo Popular. Sí, moitas grazas. Bueno, só falta que como cidadáns non teñamos o dereito a falar na lingua que consideremos, porque iso está na Constitución española. Outra cosa é que se regulen determinadas cuestiones para o fomento da lingua galega. Señora Beira, a participación non está garantizada. Non está garantizada. Por iso o artigo 133 da Lei de Procedimento Administrativo establece unha consulta previa. Estos son alegacións que é unha fase posterior, que vostedes tamén, como a sentencia, para lo que queren, va a misa, senta xurisprudencia, para o que queren, para o que non lles convén, pois non é así. Hai artigos copiados literalmente da ordenanza de Lugo. Sí, yo voté en la Diputación en el año 2017 una ordenanza con una sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia que no era firme, que estaba recurrida. En 2019 es firme, hoy es firme. Mire, asesoría jurídica, aquí menciona artículo 4, artículo 6, artículo 12, tiene 30 artículos, no piense que tiene 300. Artículo 9, artículo 13, artículo 24, todos estos anulados por la sentencia del Tribunal Supremo, señora Beira, que esto será histórico, pero es que vamos a ver, un error histórico con un acontecimiento histórico con otro error histórico. Pero además, yo tengo aquí el del secretario, pero es igual, dice la asesoría jurídica que contraviene la normativa estatal básica el 11.1, el 15.1 y 2, el 17, el 25, la disposición final primera, o sea, es que no hay por dónde cogerla, que se corrigen fácil, porque son algunas cosas de matices, no estamos diciendo rómpenla, tíranla y vuélvanla a empezar, es que hay que continuar. No estamos en contra de la ordenanza, sí que se haga bien. Nos parece bien regular determinados aspectos. Es curioso que cuando les conviene hagan caso al secretario del Pleno. Ay, es que lo dice el secretario y ya está. Esto se retira, no valen las enmiendas, no se pueden presentar. Pero en un tema como este, histórico, pues aquí ni caso, ni a él ni a la asesoría jurídica municipal. Curiosa la postura, y tengo que decirlo, sintiéndolo mucho, de la concejala de Ciudadanos, que iba a recurrir el reglamento de escuelas infantiles porque obligaba, imponía el gallego y en campaña electoral llevaba la defensa del castellano como bandera y ahora, bueno, pues se esconde detrás del Partido Socialista. Retiren el asunto para corregirlo. Después de 32 años no debería aprobarse así. Cuando cogobernaba el bipartito PSOE y BNG no les preocupó. El pasado mandato tampoco. El BNG no fue una línea roja para el BNG. Hoy sí, y hacerlo mal y a toda prisa. Les preocupa más esto que el nuevo hospital, sí, lo repito, o que aprobar los convenios con entidades sociales, culturales o deportivas. Estamos a 4 de febrero, no hay borrador ni de convenios ni del Presco. Eso sí que es urgente. Ni una sola ayuda para hosteleros, autónomos, comerciantes, los que sí les siguen cobrando los impuestos de los que luego hablaremos. Estos son los temas realmente urgentes y que nos preocupan. Estoy segura de que las entidades sociales
Y les daría igual que el convenio vaya escrito en gallego o en castellano. Lo que quieren es el dinero para poder realizar su labor. Y estoy segura que hosteleros y autónomos lo que quieren es que les lleguen las ayudas para poder sobrevivir y mantener sus negocios abiertos. Y que la resolución les llegue pronto en gallego o en castellano, pero que les llegue. Porque una vez que estén cerrados ya se la pueden mandar en gallego o en chino, que ya no les vale para nada. Nada más y muchas gracias. Les pedimos que la retiren. Después de 32 años pueden esperar un mes o 2 meses más y hacer las cosas bien, por su orden y como debe ser. Gracias. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje, para pechar este debate. Gracias, señora alcaldesa. Só recordar que a sentenza a que fan alusión non se editou en unificación de doutrina. Obviamente, unha soa sentenza que, ademais, non se dicta en unificación de doutrina, non constitúe xurisprudencia. E, señora Gallego, vostede non é que non o saiba, sábeo perfectamente. Igual que sabe perfectamente que cando lle digo que no ano 2017 votou na Diputación Provincial a mesma ordenanza e non quero, xa yo dixen, non quero quitar a comparativa porque sería bastante, en fin, é dicir, quedaría bastante mal que vostede diga que a sentenza do ano 16 non era firme e entón que por eso votaron afirmativamente na Diputación Provincial. A verdade é que eu creo que vostede non se escoitou a vostede mesma dicindo iso. Recordo o que dixo, a ver se vostede lle ve unha certa coherencia. O que pasa é que vostede é agora a voceira do Grupo Popular na Diputación Provincial. E, por sorte, todo pode ir a peor, pero, por sorte, non vin que recurrira esa ordenanza porque fora en contra de ningunha sentencia. Non sei se é que despois de que yo diga hoxe o vai a facer, pediríalle que non o fixera, pediríalle que non o fixera. En calquera caso, eso. Si teño que coincidir con vostede en que só faltaría que nos metamos no que ten que facer cada un. E si lle digo, como lle direi ao señor Martínez, que nós non nos metemos na vida personal de ninguén, que cada quen na súa vida fale como lle pete. Só faltaría, é a liberdade de uso individual. En chino mandarín, en turco, poden falar no que queiran. Agora, a lingua, o uso da lingua na administración local, o prestixiar a lingua, o normalizar o uso da lingua no Concello da Coruña, creo que é algo que non debería de estar en discusión. Non está en discusión casi nunca a liberdade individual de cada quen, só faltaría que lle dixéramos a cada un o que ten que facer, con que seamos capaces de dar pasos adiante. Señora Gallego, a verdade é que o argumento dos cartos aos que vostede facía alusión é igual na lingua, pues supoño que lles dará igual, os que só están esperando cartos, supoño que é igual a lingua na que os reciban. Pero parece que do asunto que ven a cuestión non lles gusta moito e por eso falan de outras cousas. Quero manifestarlle, señor Martínez, que hai vontade por parte do Goberno en ter en conta as propostas feitas polo Grupo da Marea. Coincidir en que os plans de normalización deben de ir máis alá dun período dun mandato ou dunha legislatura, se esa unha entidade local ou se esa unha Cámara Legislativa. E agradecerlle, teño que agradecerlle, señor Martínez, que despois de 18 meses fora capaz de decir, señora alcaldesa, a verdade é que se o debate da ordenanza do uso do galego conseguiu que vostede, como representante da Marea Atlántica, dixera señora alcaldesa, pois seguramente tamén teñamos avanzado algo en canto ao respeto que nos debemos uns e outros. Eso sí que tamén era unha anomalía, señor Martínez, unha anomalía que vostede corrixeu e que agradecemos, sen dúbida ninguna, porque é un feito indiscutible. Como é un feito indiscutible que este Goberno tomou unha decisión presidido precisamente pola nosa alcaldesa
de facer cumplir un acordo igual que cando chegamos con vostedes o acordo para a gratuidade das escolas infantís, como lle decía a señora Beira. Cumplir os compromisos, neso estamos, uns van máis rápido, outros van máis lentos. Hai unha folla de ruta e iránse sacando un detrás do outro. É normal que a oposición faga críticas e é lóxico porque é o seu papel, pero desde logo hoxe estamos diante dun asunto que non debería de ser de regate corto. Por eso agradezco o voto favorable da Marea Atlántica e quero recoñecelo aquí, que a lealdade do grupo do Bloque Nacionalista Galego con un compromiso de sacar adiante unha ordenanza e agardo que o Partido Popular non cometa o erro que cometeron outros. Cando o luns comenzaba esta semana, dábamoslle pa diante a un novo hospital para a Coruña e falábamos de que non tiña moito sentido estar en contra deste equipamento e desta infraestructura e reivindicábamos o diálogo e o entendemento. Creo que hoxe o Partido Popular ten a oportunidade de non cometer outro erro histórico, que é quedarse fora do acordo na ordenanza de uso do galego. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Rematado o debate, imos proceder á votación. Por orden de entrada, a votación se ordenará do seguinte xeito. Primeiro, se votará a emenda presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. De non prosperar a mesma, se votará a emenda presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular. E de non prosperar a mesma, se votará o asunto tal e como veu o Pleno. Así que procedemos xa á votación. Votos a favor da emenda presentada pola Marea Atlántica. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Decae a moción. Procedemos coa moción presentada, coa emenda presentada polo Partido Popular. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Grazas. Non prospera esta emenda. Votamos xa este asunto número 3. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois queda aprobado este punto. Antes de pasar ao asunto 4. Queridos compañeiros, non, o asunto sí 4. Queridos compañeiros, queridas compañeiras, non quero agobiar que non é o meu carácter, pero pediría que, por favor, si fora posible, se ceñiran os tempos estipulados e pactados na Comisión de Voceiros. Non me gusta interromper as intervencións no medio do debate, pero neste punto nos pasamos preto de 17 minutos sobre a previsión inicial. Non pasa nada, é un punto, pero se nos pasamos un cuarto de hora en cada punto, imos aumentando e acumulando. Eu non teño ningunha presa por rematar hoxe, supoño que vostedes tampouco, os comercios están pechados, non hai bares, non temos presa, pero se eu son laxa, logo non empecen a resoplar, a facerlle así o reloxo e xestos. Entón, por favor, na medida do posible, temos os tempos, teñen aí a pantalla, entón, vale, aínda que eu poda conceder un pouquiño máis, pois pasarse 3 minutos ou 4 minutos das previsións individuais, pois vai facer que se acumule moito retraso e temos un pleno moi longo e con moita enmenda. Asunto número 4. Proposta de distincións policiais por trayectoria profesional exemplar e felicitacións públicas. Ben, neste asunto comezará a exposición por parte do Goberno o señor Borrego e despois haberá unha única quenda de 5 minutos por grupo. Señor Borrego, cando queira.
Grazas, señora alcaldesa. Bos días, compañeiras e compañeiros de corporación, funcionarios e traballadores municipais, profesionais dos medios de comunicación e público deste pleno ordinario. Benvido, señor Valera, moito éxito e será fructífero para a Coruña que ese éxito sea bo. Permítanme engadir tamén un saúdo especial a quen sufriu ou segue a sufrir as dramáticas consecuencias desta terrible pandemia que aínda nos ameaza. Temos tamén, desgraciadamente, compañeiros traballadores e funcionarios deste Concello hospitalizados ou afectados polo virus e a todos trasladamos o noso ánimo e desexo de pronta recuperación. E debemos incluir hoxe neste saúdo aqueles desde a primeira liña de acción enfrontan o COVID e nos protexen tamén non só del. Porque hoxe traemos un asunto precisamente dun dos corpos deste Concello que está aí sempre nesa primeira liña, a Policía Local. A Policía Local da Coruña, un corpo moitas veces pouco valorado, ás veces pouco escoitado, ás veces tamén exixente e impaciente demais, forzado seguramente polo desleigo con eles desde outros gobernos desta cidade. Pero unha policía local da que ninguén pode dubidar da súa vocación de servizo, da súa entrega, do seu sacrificio, da súa dedicación tamén en tarefas que, non sendo da súa obrigada atribución, resolven diante da necesidade social, e que grazas a eles se descobre a tempo, e dunha policía local que, como vimos recentemente, acode inmediatamente a situacións de emerxencia onde os cidadáns precisan incluso de accións urxentes e de moita preparación que salvan vidas, como no caso da muller que caeu ao mar en novembro e foi socorrida e salvada de afogarse por José Enrique Alcázar Sánchez Vizcaíno, funcionario deste Concello, e reanimada por Carlos Vázquez Prego, funcionario tamén, membro da Policía Municipal, a quen acompañaba tamén Luís Candal Gestal. Pois ben, a Policía Local da Coruña, desde o seu propio órgano de distincións, hónrase máis se cabe como corpo o distinguir cada ano a aqueles compañeiros merecentes de mérito, desde a participación, a proposta e a democracia definidas no regulamento propio de honras, traslada aquí a este pleno a avaliación e ratificación das distincións coa medalla a traxectoria profesional exemplar sostida no tempo para integrantes da Policía Local, así como as felicitacións públicas a persoas alleas ao corpo da Policía Municipal ou a entidades públicas ou privadas que destacasen na promoción e no apoio ás funcións da Policía Local de A Coruña. A medalla a traxectoria profesional e exemplar para os policías require un mínimo de 15 anos de servizo no corpo da Policía Local da Coruña e recoñece que, cito, se sobresaia con notoriedade e perseveranza no cumprimento dos deberes do seu cargo que constitúa unha conduta exemplar e prolongada no tempo en aras á dignificación, prestixio e recoñecemento público das policías locais, así como na súa misión de defensa, promoción e protección das liberdades públicas. Fin da cita. Ser tomado en conta por algo tan grande xa di moito de quen é proposto, pero se aínda tal distinción é outorgada polo refrendo en votación dos teus propios compañeiros, pois é sen dúbida algo que marca unha vida e debe servir de exemplo profesional e de exemplo persoal de vocación no sobrado cumprimento dunha altísima misión como é velar pola seguridade e liberdade dos cidadáns dos veciños. Así, se aceptou de forma mayoritaria e sen ningún voto en contra na Comisión Informativa de Seguridade celebrada o pasado martes 26 de xaneiro referente aos nomeamentos do 2019, porque con retraso tamén vai isto por mor da COVID, comisión da que constan o informe propostas motivadas, así como as diferentes actas das comisión de distincións correspondentes, nas que tamén se outorgan medallas de permanencia a aqueles policías con 40 ou 30 anos de servizo e o recoñecemento aos policías xubilados en 2019. Permítanme que, como agradecemento e para dar máis realce se cabe a tales merecementos e para que así conste, vou nomear as seguintes persoas. Por permanencia no corpo, 40 ou 30 anos, dona María Isabel Díaz Mantiñán, don Emilio Martínez Rodríguez, don Isidro López Muinelo, don Manuel Jove Maceiras, don José Antonio Seoane Bayolo, don Luis Ernesto Brañas Fernández, don Manuel Cancela Vila, don Antonio Manuel García Barbeito, don Jesús Mosteiro Otero, don José Manuel Pérez Mouzo e don José Eugenio Seoane García. Medalla a traxectoria profesional. Oficial, don Anxo Ramón da Iglesia Romero. Inspector, don José Manuel López Vázquez. Policía, don José Luis Iglesias Varela. Policía, don José Manuel Penas Pérez.
Policía, don Francisco Javier García Mera. E felicitacións públicas, don Jorge Manuel Rubal Pena, comisario xefe da Policía Nacional de Ferrol, don Antonio Nieto Lamas, inspector xefe provincial da Policía Autonómica de Galicia, don Javier Molano Martín, xefe de sector de tráfico da Garda Civil Galicia, dona María Victoria Gómez do Barro, xefa provincial de tráfico da Coruña, don Federico de la Fuente Ortiz, monitor de protección civil da Coruña, e don Juan Manuel Morandeira Modia, suboficial do 6 a Coruña. Este é o resumo do asunto que presentamos ante o Pleno, agardando a súa aprobación por parte dos grupos municipais aquí representados. E, de momento, nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Señora Faraldo, para iniciar o debate, 5 minutos. Bueno, primeiro, desde a absoluta cortesía, e porque non nos caben dudas dos seus méritos, felicitar cordialmente desde aquí aos profesionais da Policía Local destacados coa medalla ao mérito policial. 3 policías da escala básica, un oficial e un inspector, así como os distinguidos públicamente alleos ao Corpo da Policía Local da Coruña. Estamos convencidas de que a valía da súa trayectoria profesional os fai dignos das mencións recibidas. Permítasenos, sin que isto minore o peso da nosa felicitación, que lamentemos de algún xeito que só exista unha muller entre todos os distinguidos. Pronunciadas as nosas sinceiras felicitacións, non podemos deixar pasar este momento sin dar constancia do que estamos convencidas que é a mellor mención para a Policía Local. A medalla que cada profesional espera na súa vida laboral é traballar nas condicións máis dignas e cos recursos materiais e humanos que faciliten as súas competencias, que nin son poucas, nin son doadas, como ben se dixo aquí. Nese sentido, e ademais nun momento tan duro como que estamos a vivir, especialmente desde os colectivos profesionais declarados como servizos esenciais, hoxe tamén noso agradecemento a cada un dos profesionais e cada unha das profesionais do Corpo da Policía Local pola súa silente, nunca ben agradecida e ás veces ingrata, aínda que tan necesaria labor que están a realizar. Lembrar que o fan, ademais, desde o soleto das instalacións, desde a precariedade dos recursos materiais, cun parque móvil embellecido, coa carencia de formación continua e adecuada aos tempos e, sobre todo, basicamente, sin un proxecto claro da Policía Local que queremos para a cidade da Coruña e que fai deste corpo un dos colectivos, e o propio concelleiro o recoñece, menos cuidados do noso concello e que non deixa de restarlles a dignificación que como servicio público esencial merecen. Señor Borrego, ten a oportunidade de deixar a súa pegada nun colectivo que o espera como agua de maio, créame. Ora, de usted depende que sea para fertilizar ou que sexa choiva ácida. Confío que sea o primeiro. Discúlpeseme este paréntesis, pero era preciso, desde este pequeno rincón que me proporciona este escaño municipal, pôr en valor non só recoñecidos hoxe coas mencións, que tamén, sino a todo o corpo da Policía Local da Coruña. O meu compromiso e apoio, na medida das miñas posibilidades, para reclamar a mellora continua da súa realidade, desta realidade sinalada. Finalizar, como non, reiterando as felicitacións aos profesionais distinguidos hoxe. Moitas grazas, señora Faraldo. Por o Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, no asunto das distincións policiais que nos ocupa, desde o BNG anunciamos que imos votar a favor. Habitualmente abstémonos neste asunto, xa que nos abstivemos na aprobación do regulamento, porque é certamente extraño que exista un regulamento de honras e distincións para a Policía Local, que está ben que exista, non dicimos que non, mas é chamativo que non exista un regulamento similar para o resto do funcionariado municipal. O persoal de atención ao público, as traballadoras e as educadoras sociais e tanto funcionariado altamente exposto tamén debía de ter o seu recoñecemento. Mais neste caso, desde a Policía, estendéronse os recoñecementos a persoal municipal non pertencente ao corpo policial, como é Juan Manuel Morandeira Modia, suboficial do Servizo de Extinción de Incendios e Salvamento, ou Federico de la Fuente Ortiz, monitor do Servizo de Protección Civil.
a eles e tamén a todos os policías que se lle recoñece hoxe o seu labor, os parabéns do Bloque Nacionalista Galego. Suscribimos as necesidades que se acaban de relatar da Policía Local, instamos ao Goberno municipal a solucionalas no menor tempo posible para que poidan facer o seu traballo en condicións os membros da Policía Local e simplemente reiterar o noso voto favorável neste asunto da orde do día. Moitas grazas, señora Beira. Por parte da Marea Atlántica, señor Lema. Señor Lema, perdón. Señor Lema, ve o contador do tempo? Non. Bueno, pois calcule, 5 minutos. Vale. Un saúdo a todos. Tamén darlle a benvida, en primeiro lugar, ao compañero que se incorpora hoxe, a Juan Carlos Varela, desexarlle tamén pois, o maior dos éxitos no seu tempo como concelleiro. Queremos trasladarlle, en primeiro lugar, os nosos parabéns e o noso agradecemento aos membros da Policía Local distinguidos hoxe con este recoñecemento. Un recoñecemento moi valioso, pois provén do suizo dos seus propios compañeiros. O pasado 27 de xaneiro celebrouse a Comisión de Seguridade na que se aprobaron conceder estas distincións que hoxe veñen a pleno e que nos votamos ali favorablemente. Desgraciadamente, nesa comisión convocada de urxencia, como todas desde a entrada deste goberno, ou case todas, non se admitiron rogos sin preguntas. Unha práctica que lle pedimos a este goberno que corrixa, pois o seu deber é facilitar a participación do resto dos membros desta corporación nos distintos órganos do goberno, non impedila, como sen dúbida sinala este feito. Pregamos, pois, hoxe neste pleno que inclúan sempre nas distintas comisións unha quenda de preguntas e de rogos e que as convoquen a ser posible polo procedimento ordinario. E como non pudemos facelo na comisión, trasladamoslle hoxe no pleno os motivos do profundo malestar que nos trasladaron nas diversas xuntanzas mantidas os representantes da Policía Local do Concello. Sí. Señor Borrego, a Policía Local non é Temos que impaciente suspender a demais. sesión O seu malestar momentaneamente, porque está no uso da palabra o señor Lema, pero quedou colgado. Solicito, por favor, os servizos municipais de informática que acudan ao salón de plenos a efectos de solventar esta incidencia técnica a maior brevidade posible e, mentras tanto, temos que suspender a sesión. Grazas. Sí, aproveitamos para ventilar, porque entre que sube Jairo e tal, adiantamos a pausa, vale? Veña, 10 minutiños.
Ben, reanudamos o pleno, solventado o problema técnico, e xa que o señor Lema tivo o detalle de achegarse personalmente, sen que sirva de precedente, reanudamos o contador. Señor Lema, pode volver facer a súa intervención desde o inicio xa de xeito presencial, únicamente tiña consumido 1 minuto, pero reanudamos. Turno para o señor Lema pola Marea Atlántica. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Saúdos a todos xa de corpo presente. E repetir tamén as felicitacións ao señor Juan Carlos Varela, que se incorpora hoxe. Ben, queremos trasladar, en primeiro lugar, os nosos parabéns e o noso agradecemento aos membros da Policía Local distinguidos hoxe con este recoñecemento, un recoñecemento moi valioso, pois provén do suizo dos seus propios compañeiros. O pasado 26 de xaneiro celebrouse a Comisión de Seguridade na que se aprobaron conceder estas distincións que hoxe veñen a pleno e que nos votamos favorablemente. Desgraciadamente, nesa comisión, convocada de urxencia, como todas desde a entrada deste goberno, non se admitiron rogos nin preguntas. Unha práctica que lle pedimos a este goberno que corrisa, pois o seu deber é facilitar a participación do resto dos membros desta corporación nos distintos órganos, non impedila, como sen dúbida sinala este feito. Pregámoslle, pois, hoxe neste pleno que inclúan sempre nas distintas comisións unha quenda de preguntas e de rogos e que as convoquen, a ser posible, pro procedimento ordinario. E como non pudemos facer unha comisión, tratamos de hoxe no pleno os motivos, algúns dos motivos, o profundo malestar que nos trasladaron nas distintas xuntanzas que mantimos cos representantes o corpo da Policía Local da Coruña. Señor Borrego, a Policía Local non é impaciente demais. O seu malestar está máis que justificado e comeza polo máis baixo, polo máis básico, a falta de diálogo cos seus responsables políticos. É inexplicable a dilación, a constante negativa a manter cantas xuntanzas e reunións sexan precisas coa Policía Local do Concello, e máis aínda nun tempo de tanta exixencia para eles como está a ser o actual. Parece que este goberno ten máis facilidade para o diálogo cos de arriba, coa xunta, que cos abaixo, cos seus propios traballadores. E non semella que este vai a ser o mellor xeito de darlle solución ás carencias do servizo e de atallar o seu malestar. Señor Borrego, os problemas non desaparecen cando un deixa de atendelos, senón que, moi ao contrario, medran máis aínda. Por iso, solicitamos que estableza vostede, canto antes, un diálogo fluído cos representantes dos traballadores da Policía Local e que trate de atender, cando menos, algunha das súas demandas. Por exemplo, era conveniente dotalos dunha uniformidade homoxénea e estandarizada, e a ser posible, co logo do Concello da Coruña. Esta semana soubemos que algúns policías visten uniformes do Concello de Malpica, de Culleredo e mesmo de Ourense, e non pensamos que, a pesar de non querer contar cun orzamento inicial este ano, a situación das finanzas do Concello estean tan mal como para justificar algo así. Tamén é necesario adaptar canto antes as condicións de traballo no cuartel de policía ás exigencias derivadas do impacto da pandemia. Así o dispuso, ademais, o inspector de traballo na súa visita ao cuartel do mes pasado. A primeira vez, por certo, que un inspector de traballo visita as instalacións do Concello para revisalas a petición dos seus propios traballadores. A primeira vez na historia deste Concello. Algo deberán estar facendo mal cando teñen que chegar a esta situación. Tamén é necesario darlle cumprimento ao establecido no acordo marco asinado en maio de 2019 entre o Concello da Coruña e os representantes dos traballadores en materia de promoción interna, horizontal e vertical. Pois, señor Laje, os acordos teñen a mesma validez cando se suscriben en maio que cando se suscriben en setembro. Así o demostrou o goberno de Xulio Ferreiro ao darlle cumprimento ao acordo de reclasificación de policía establecido nun mandato anterior. Por último, parécenos conveniente tamén organizar o traballo da policía con máximo consenso posible entre os mandos e o resto do persoal para evitar arbitrariedades e incomprensións como agora mesmo están padecendo. En definitiva, fai falta traballar máis en común coa Policía Local da Coruña. Máis diálogo, máis acordos e tamén máis investimento. Vivimos un momento complicado no que precisamos máis que nunca dos seus servizos e este goberno está moi lonxe de manter os estándares de calidade mínimos na xestión da Policía Local da Coruña. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Lema. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Bo día a todos. Juan Carlos, benvido. Por suposto, votaremos a favor da proposta de distincións policiais e de filizacións públicas aprobadas pola Comisión de Seguridade. E, por suposto, sumámonos tamén, como non pode ser de outro xeito, a homenaxe, recoñecemento e felicitación aos policías que se xubilaron durante o ano 2019, distinguidos como
policías honoríficos, aos policías aos que se lles otorgou a medalla a permanencia ao cumplir 40, 35 ou 30 anos de servizo, aos 5 policías distinguidos coa medalla ao mérito policial distintivo azul por trayectoria policial exemplar e, por suposto, tamén a cada unha das 6 persoas obxecto de felicitación pública e que exercen as súas responsabilidades no ámbito da Policía Nacional, a Policía Autonómica, a Garda Civil, a Xefatura Provincial de Tráfico e tamén Protección Civil ou o Servizo de Extinción de Incendios e Salvamento e cuxos méritos constan no expediente. De igual xeito, reiteramos a proposta que xa fixemos en comisión de conceder unha distinción aos 2 funcionarios municipais que o pasado novembro salvaron a vida dunha muller de 82 anos que caeu a auga na darse nadada marina. Confiamos que se xa tomada en consideración de cara ás distincións do 2020. Por razóns que non é preciso explicar, aprobamos hoxe, en 2021, as distincións e felicitacións correspondentes ao ano 2019. Por medio, un ano 2020 marcado pola pandemia e que a día de hoxe todavía segue proxectando as súas consecuencias a nivel sanitario, social e económico. Unha pandemia que, polo tanto, nos obriga tamén a recoñecer e agradecer o labor desenvolvido por toda a policía local. En ocasións máis alá do seu deber e obriga a súa entrega e esforzo durante o confinamento, pero tamén nos meses posteriores e ata o día de hoxe, é digna da gratitude, o apoio, o agarimo, en definitiva, do respecto deste grupo municipal. Seguramente escoitaremos tamén palabras de agradecemento por parte do Goberno, de agradecemento mesmo tamén de admiración polo traballo desenvolvido pola Policía Local. Xa decía Rousseau que sempre é máis valioso ter o respecto que a admiración das persoas, porque este Goberno demostrou non ter respecto pola súa Policía Local. Miren, no mes de marzo, no momento de maior incerteza dende a Asociación Profesional, trasladaron a súa proposta para adaptar a organización do sistema de traballo para previr e minimizar o evidente risco de contagio por COVID. En menos dunha hora de reunión, atendendo, aínda que non compartindo as razóns dadas polo Goberno municipal, aceptaron a súa proposta trasladada dende o Goberno. Pero posteriormente non viron correspondida esta boa fe. O Goberno municipal non respectou a Policía Local e non o fixo cando lles negou as dietas solicitadas únicamente para policías en patrulla, en quendas de 12 horas e por día traballado e en pleno confinamento sen posibilidade de acudir ao seu domicilio, nin cando no mes de xuño deixou de se prestar o servizo de desinfección nas dependencias e vehículos policiais, nin no mes de novembro, cando solicitaron novamente reunirse para adoptar outra vez medidas relativas á organización do traballo. Chegou xaneiro sen descolgalles o teléfono e en plena terceira onda seguían a compartir servizos de patrulla semanal con 5 e ata con 7 efectivos. Non o digo eu, señor Borrego, o din os cuadrantes do persoal. E xa a primeiros de ano, con 4 positivos e 14 confinados, volveron a solicitar a reunión. Non a tiveron ata o pasado venres. E foi necesaria previamente unha pancarta á porta desta casa solicitando a colaboración veciñal para encontrar ao desaparecido concelleiro de Seguridade Cidadá. E logo lles chama impacientes. E, por último, tampouco lles mostraron respeto nesa reunión nas que non negociaron, senón que trasladaron unhas quendas de traballo distintas ás de marzo, a pesar de dispoñer na actualidade dun maior número de efectivos e impostas unilateralmente. Eso sí, logo aquí, por suposto, desexamos unha pronta recuperación a todos aqueles afectados pola COVID. Señor Borrego, referíase vostede á Policía no pasado pleno como un corpo respectable. Bueno, tamén dixo que a Policía de Barrio non existira e, sen embargo, nunha resposta a unha pregunta escrita deste grupo, hai apenas 2 horas nos acaba de decir que xa existe. Pois ben, respectalos é atender as súas demandas. Non hai que honralos só en días como hoxe, hai que honralos tamén escoitándos, atendendos, dotándoos de medios suficientes para desenvolver dignamente as súas funcións. Esta mesma semana corría polas redes sociais a imaxe dun policía local da cidade patrullando co escudo do seu concello de procedencia, Ourense. É urxente dotalos de os elementos necesarios para completar a súa uniformidade e logo traballar para licitar a suministración continuada mediante un sistema de puntos como xa existe en outros concellos. Sabemos que está en tramitación a suministración de chalecos de protección, aínda que a día de hoxe non está garantido que poida finalizar cunha adxudicación. Esperemos que non sexa así porque están desde 2016 a esperar por eles. É certo tamén que se licitou a suministración a través de renting de 7 vehículos, patrulla e 5 furgonetas, insuficiente para un parque móvil tan deteriorado que en ocasións ten máis vehículos no taller que operativos. Por certo, estes coches, señor Borrego, levan camiño de ser como os novos contenedores de lixo.
outra oportunidade perdida, non só por a falta de innovacións tecnolóxicas hoxe habituais en vehículos policiais, que tamén, non, é porque en pleno 2021 a totalidade dos vehículos a adquirir son de gasóleo. Quero pensar que non consultou vostede coa súa compañeira, a señora Fontán, que sen dúbida tería de recomendado tecnoloxía híbrida eléctrica na procura dunha maior sustentabilidade ambiental e reducción de consumo e contaminación acústica, como están a facer tamén noutros concellos ou mesmo a Policía Local. Santiago, sen ir máis lonxe, hai un mes. E conclúo. Compartimos, señor Borrego, con vostede o desexo dunha policía de primeiro nivel, tanto en medios materiais como tamén en recursos humanos. Para iso, xa non é un obstáculo a Lei Montoro, a que frecuentemente recurre para agocharse tras dela. Esa IVA sufrina a miña compañeira Rosa Gallego, non vostedes, que dispoñen dunha taxa de reposición dun 115% e un preocupante horizonte de xubilacións no corpo nos próximos anos que vai exigir que se sente a planificar. E dígolle isto, que compartimos ese desexo, señor Borrego, porque no pasado pleno vostede dixo algo que non podo pasar por alto. Dixo que canto peor, mellor para nós, para este grupo. Verá, señor Borrego, eu, aínda que xa teño unha idade para calquera que me coñeza mínimamente ou se teña interesado pola miña trayectoria persoal ou profesional antes ou despois da política, non pode concordar con esa afirmación. Nin eu, nin este grupo merecemos esa afirmación, porque están vostedes a ter unha posición mellor da que merecen, sacando adiante asuntos que nin siquiera contou co apoio dos seus socios progresistas. Ten que rematar, progresistas. señor Rodríguez. En calquera caso, por desgrazo, remato xa, alcaldesa, esa afirmación é algo que a ningún dos dous debe nos preocupar, pois o certo é que con vostede, señor Borrego, a Policía Local desta cidade non lle pode ir peor. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Borrego. Pecha o debate. Grazas, señora alcaldesa. Eu non quería emponzoñar o tema deste asunto, pero, bueno, obríganme a aclarar determinadas cuestións, porque, como me dicían a mí cando era pequeno, falando da televisión, non se pode creer todo o que se escoita, non? Con respecto aos temas máis importantes dos que se fala aquí, que cuestión de medios, de condicións de traballo, de formación, bueno, pues todos sabemos como se organiza este departamento esencial, todos sabemos en que estamos nunha pandemia que condiciona todas as accións con respecto á formación, todos sabemos que estamos condicionados por unha cuestión tamén de plantilla da propia policía para organizar as quendas e os turnos. Os turnos e as quendas non se negocian, os turnos e as quendas veñen de conversas cos departamentos de saúde laboral e tamén de persoal que se lles trasladan aos sindicatos a todos os sindicatos con representantes na Policía Local, precisamente para adaptar, tomando en conta incluso as súas propias suxerencias do que aconteceu de marzo para aquí. Quero aclarar tamén que, bueno, non só os policías teñen un regulamento no que se honran, sino que tamén desde este Concello se fai un recoñecemento anual a todos os funcionarios cando se xubilan. Quería convidar a convocar en breve unha comisión de verdade para falar deste tipo de temas e de outros máis serios de equipamentos e de formación e de traballo da Policía Local, e o faremos. Pero hoxe, permítanme, para ser breve, agradecer os votos favorables a este asunto, para min importante, de avaliar, ainda que sexa precisamente como honra, o traballo da Policía Local. Sempre de resaltar o consenso e máis a unanimidade, e quero facer unha excepcional agradecemento ao Bloque Nacionalista Galego, porque que neste caso tamén nos vote a favor, supón para nós unha cousa moi a resaltar e moi a agradecer. Felicitar, por suposto, os nomeados e adquirir o compromiso de que se fala aquí para que a nosa alcaldesa, non o concelleiro, sino este goberno municipal liderado por a nosa alcaldesa deixe a pegada colocando o corpo da Policía Local á altura que demostra cada día. Pero para facelo contamos e contaremos cos grupos municipais na avaliación das necesidades que se van precisar para facelo. Un pouquiño de tempo e a tarefa administrativa que procederemos sexa o máis áxil posible, porque sen todo eso podemos falar das carencias e o que é importante é resolvelas. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Procedemos xa á votación deste asunto número 4. Votos a favor. Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao asunto os asuntos número 5 e 6 que serán debatidos conxuntamente e votados por separado.
Asunto número 5, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola prestación do servizo de rede de sumidoiros. E asunto número 6, aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora das prestacións patrimoniais de carácter público non tributarias pola prestación dos servizos de suministro e dirección de auga potable e servizos auxiliares no termo municipal da Coruña. Moitas grazas. Como dixen, serán debatidos conxuntamente nunha primeira quenda de 5 minutos e nunha segunda de 3 minutos e despois se procederá a votación por separado. Constan enmendas a este punto tamén, serán señaladas despois antes da votación. Inicia o debate por parte do Goberno o voceiro señor Lajetuñas. Bo día, grazas de novo, señora alcaldesa. Darlle a benvida ao señor Varela, disculpe que antes non fixen mención a súa chegada á corporación, desexarlle o millor nesta estadía de novo aquí na corporación municipal. Estamos diante da modificación de dúas ordenanzas, da número 5, reguladora da taxa por suministro de agua potable, e da ordenanza número 7, reguladora da prestación da rede de sumidoiros. A situación xerada pola pandemia levou ao Goberno que preside a nosa alcaldesa, Inés Rei, a desviar importantes recursos económicos, a reorientalos, a facer fronte aos efectos da mesma. É dicir, comenzouse un mandato tendo en conta unha situación que nada ten que ver co que nos atopamos dende marzo do 2020. É dicir, en 9 meses cambiou completamente o sentido do mandato 2019-2023, dado que ninguén porá en dúbida que a pandemia a que estamos facendo fronte como sociedade e como responsables públicos, pois trastoca calquera planificación anteriormente feita. Fíxose unha reorientación dos recursos económicos coa aprobación o pasado ano dun presco, dun plan de reactivación económica e social, elaborado conxuntamente e como un acordo con todos os grupos desta corporación, e fíxose empregando tamén partidas ordinarias que foron necesariamente redirixidas a outros fins. Non quero deixar de recordar que a factura da COVID-19 supera neste Concello os 16 millóns de euros, sendo a Administración que, indo moito máis alá das súas competencias e tamén dos seus recursos, maior porcentaxe dos seus orzamentos adicou a minimizar o impacto do coronavirus. Escoitamos e lemos moitas promesas de outras administracións, pero o que sabemos é que as entidades locais non temos recibido un só euro a gas os fondos que ten destinada a Diputación Provincial da Coruña. Por lo tanto, estamos afrontando competencias impropias, estamos asumindo decisións que lle corresponderían a outras administracións e estamos priorizando a utilización de recursos para axudar, para poñer un grao de area pensando nos sectores económicos que están sufrindo as consecuencias dun xeito bastante grave derivadas da COVID-19. Hoxe estamos aquí para afondar nesa senda, aprobando novas medidas fiscais e cumprindo un acordo ao que chegamos cos grupos do Bloque Nacionalista Galego e da Marea Atlántica e do Bloque Nacionalista Galego. Os hostaleiros e comerciantes que se vexan obrigados a pechar ou seriamente limitados para desenvolver a súa actividade a causa da pandemia pagarán menos polo servicio de abastecemento de auga, polo saneamento e tamén pola recollida de lixo. Concretamente, durante o ano 2021 se establece unha rebaixa do 50% do custe de todos os conceptos polos que cobra o Concello. Quero anunciar aquí tamén que precisamente nesta semana aprobamos a instrucción pola que aplicaremos tamén os descontos no recibo do lixo durante este ano, mantendo así o compromiso que xa adquirimos no ano 2020. Descontaránse do recibo os días de peche
e limitación. Para a auga e o saneamento, traemos aquí unha modificación das ordenanzas que a regulan e que incorporarán unha disposición adicional de aplicación só durante o ano 2021, polo tanto, de xeito transitorio, absolutamente excepcional, e tendo en conta que estamos a falar de situacións moi concretas e sobradamente xustificadas, establecendo a rebaixa do 50% do custe de todos os conceptos polos que cobra o Concello, tanto na parte fixa como na variable vinculada ao consumo. Todos os hosteleiros, hosteleiras e comerciantes desta cidade pagarán a metade da cantidade que lles correspondería este ano. A solución para auga e sumidoiros é diferente da que se aplica na recollida de lixo, porque mentras este último recibo cóbrase nunha soa vez en setembro, dando tempo a calcular os descontos, o da auga xírase trimestralmente sen marxe para aplicar ditos descontos en cada facturación. Por iso decidimos reducir a metade durante todo o ano dito recibo, entendendo que desta forma compénsase dun xeito xusto os días de peche. Dependendo da evolución da situación sanitaria, os descontos a aplicar poderán supoñer para o Concello deixar de ingresar máis de 1 millón de euros. Creemos que é un esforzo que non é menor, é precisamente un esforzo fiscal moi relevante, que ten pouco que ver co que fan outras administracións, e nomeadamente a Xunta de Galicia, cando podería tamén tomar decisións en canons que lle cobra a todos os cidadáns e que, a pesar da pandemia, dos estados de alarma, dos peches dos negocios, segueu cobrando. Unha vez máis, este goberno, a través do diálogo que se produxo, neste caso, coas forzas progresistas do BNG e da Marea Atlántica, tómase a iniciativa e apóiase os sectores máis castigados por esta crise. Fíxose un 10 de decembro un acordo, non coincidíamos ca proposta que formulaba o Partido Popular naquel pleno, non sempre é posible o entendemento nin un acordo, hai posicións diferenciadas, e fíxose un acordo no que tamén somos pioneiros en Galicia, en adoptar este tipo de iniciativas, contribuindo tamén no eido fiscal a aliviar a carga que hoxe en día pesa sobre moitos autónomos e pequenas empresas. Pero non debemos de levarnos a engano. A ninguén llevamos a arreglar a vida cunha rebaixa nos recibos. Todos os afectados pola crise, e nomeadamente a hostelería, precisan de inmediato un plan de rescate que garanta a supervivencia das empresas. Un plan que ningún concello poderá abordar en solitario. A Xunta de Galicia ten as competencias, ten os recursos económicos e deberá poñer os medios suficientes para garantir a supervivencia dun sector. Non me cabe ninguna dúbida de que todos desexamos o millor para os diferentes sectores económicos e non me cabe ninguna dúbida de que estaremos o suficientemente concienciados para que, igual que aquí se priorizou reorientar un orzamento cando se trate das finanzas autonómicas que superan os 11.000 millóns de euros, haberá algún tipo de presco, de plan de rescate, de axuda que, desde logo, dé resposta a aqueles que teñen que pechar a súa actividade e que forman parte de sectores claves, derivado tamén de cal é a nosa estrutura económica. Seguramente a todos nos gustaría máis un maior peso da industria dentro da nosa economía. Seguramente nos gustaría que houvese maiores equilibrios entre os sectores, entre os diferentes sectores económicos, pero que non podemos é tapar os ollos diante da realidade onde todo o que xira en torno ao turismo, a hostelería e ao sector servicios ten un peso evidente na realidade da nosa economía. Por isto, entendemos que o acordo ao que se chegou e as ordenanzas que se traen hoxe aquí a votación, despois de ser dictaminadas na comisión, co voto favorable do Grupo Socialista, da Marea Atlántica, do Bloque Nacionalista Galego, da concelleira
Isabel Faraldo e a concelleira Mónica Martínez, que foron parte do Goberno, agardamos tamén que o Partido Popular sea capaz de ver a parte positiva e se sume a esta proposta. Se dá un paso importante, non descartamos dar máis. O que nunca se lle poderá achacar a este Goberno é estar parado. Tomamos decisións dende o primeiro día. Quero recordar que fomos o primeiro concello en adoptar a decisión de non cobrar a taxa de terrazas durante o ano 2020 e o primeiro en anunciar que tampouco faríamos durante o ano 2021. Non son palabras, son feitos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Inicia o debate dos grupos. A señora Faraldo, 5 minutos. Graciñas. Bueno, están avisando por outros medios que, ademais de online, está fallando o streaming. Digo, porque se se pode revisar, tamén estaría ben, porque hai xente seguíndonos. Bueno. Sí, un segundo. O streaming parece que vai ben. Únicamente se apagou a pantalla aquí, pero os concelleiros e as concelleiras que están fora do pleno nos estaban seguindo. O público que sigue a sesión por streaming tamén continuou a sesión. Aínda que poida haber algunha incidencia de carácter puntual, se están solventando e a transmisión vai polo momento correctamente. Pois moitas gracias. Bueno, pouco vamos a intervir nestes puntos nos que nos declaramos desde xa, pois todavía aprendices dun sistema de ordenanzas reguladoras das diferentes tasas municipales e das leis e normas que lles afectan. Na mesa de Facenda, a que acudimos, xa evidenciamos a necesidade de mergullar con moito tempo na memoria que resume as principais modificacións, así como en todos os documentos referenciados. En todo caso, nos sentimos coa tranquilidade de que estase a falar dunha modificación que non só non supón incrementos nas tasas, evidentemente, sino que entendemos vai mellorar o sistema de tarificación atendendo ao momento actual da crise sanitaria que trae da súa man unha crise social dunha envergadura non cuantificada. Así as cousas, pola nosa parte, somente poñer dúas cuestións sobre a mesa. Unha, que hubieran sido mellor acollidas estas modificacións para nós de terse contemplado non só para PEMES, micropemes e autónomos, como xa dixemos no meu primer pleno, o primer pleno no que asistín, afectados polas restriccións adoptadas polas autoridades competentes como consecuencia do desenvolvemento do COVID, sino tamén para as familias vulneradas ou afectadas, ou ambas cosas a vez, no peor dos casos, pola crise actual, ampliando para os consumos domésticos os límites da renda establecidos nas tarifas reducidas que a fan tan estreita que é moi difícil chegar á posibilidade de acollerse a elas. É unha cuestión de rescatar, claro que sí, aos sectores afectados, pero tamén de rescatar as familias que, a fin de cuentas, son o último fin. Por outra banda, somente lembrar a necesidade, que digo a necesidade, a obriga de ser áxiles na aplicación dos beneficios destas modificacións, tendo presente neste caso as queixas, as moitas queixas e reclamacións de aplicación de beneficios no ano pasado, no ano 2020, onde non só se chegou tarde, sino que se chegou a rastro. Tendo claro que estas modificacións serán aprobadas comprobando o posicionamento xeral na mesa previa, pola miña parte, pois nada máis que manifestar desde xa o voto favorable. Moitas grazas, señora Faraldo. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Permítame, antes de entrar en materia, que as miñas primeiras palabras sexan para expresar a nosa solidariedade cos 9 da Casa Cornide, os 9 activistas denunciados polos Franco, que nun episodio máis do mundo ao revés que ás veces nos toca vivir, foron xulgados esta mesma mañá por ter participado nunha acción simbólica reclamando a devolución á cidadanía da Coruña desa casa expoliada pola familia do ditador. Razón de máis para pedir que se acelere por parte do Concello o inicio das accións judiciais para que os Franco nos devolvan o roubado. Dito isto, quero saudar, como é habitual na miña primeira intervención, o público que está seguindo este pleno a través de streaming,
as traballadoras e traballadores do Concello, as traballadoras e traballadores da prensa e os membros da corporación. E, singularmente, quero expresar o saúdo do noso grupo municipal, o señor Varela, que acaba de tomar posesión neste pleno. Pero, en particular, e sin que se enfade a señora alcaldesa, porque antes comentábamos informalmente todo o tempo que se consume nos saúdos, quero tamén expresar o noso saúdo aos traballadores de Albada, preocupados pola situación e o futuro da planta de Nostián, que participaron a primeira hora nunha pequena concentración na Praza de María Pita, e, por suposto, as persoas presentes na praza para celebrar que de 40 anos despois de que o Estatuto de Autonomía de Galiza recoñecese que a lingua propia de Galiza e o galego, e 38 anos despois da aprobación da Lei de Normalización Lingüística, hoxe este pleno, por fin, dera a súa aprobación inicial a ordenanza para o uso do galego. Entrando agora sí xa en materia, o BNG vai votar a favor da modificación destas ordenanzas fiscais. Como xa se ten dito, estas modificacións son froito do acordo asinado o pasado 10 de decembro entre os grupos municipais do PSDG, PSOE, Marea Atlántica e BNG. Naquel acordo, dicíase textualmente, o Goberno Municipal da Coruña asume o compromiso de reducción total do 100% do pago das taxas de lixo, auga e depuración durante o período de peche de locais e negocios no ano 2021, derivado dunha decisión da Xunta de Galiza como autoridade sanitaria. O Goberno municipal comprométese a establecer unha reducción do 50%, é dicir, unha cota reducida para autónomos, micropemes e pemes nos restantes períodos do ano 2021, onde a Xunta de Galiza, como autoridade sanitaria, decrete peches ou restriccións parciais. Aínda que as modificacións que se someten á aprobación inicial non se axustan á literalidade do acordo, comprendemos a complexidade de cuantificar os períodos de peche ante os continuos cambios nas restriccións e, por iso, pensamos que é unha boa solución establecer unha reducción do 50% ao longo do período ao longo de todo o ano 2021. Iso sí, acompañada do compromiso de introducir novas reduccións se, por desgraza, a evolución da pandemia fixera que os peches e as restriccións parciais se prolongasen máis do previsível. Mais quero aproveitar para lembrar que ese acordo incorporaba máis puntos. Entre eles, iniciar de inmediato, en diálogo cos sectores afectados e os grupos municipais, os traballos para a elaboración e aprobación das medidas de reactivación económica e social para o ano 2021. No acordo asinado entre os tres grupos municipais que antes citei, o Goberno municipal comprometíase a realizar antes do 31 de xaneiro de 2021 os trámites necesarios. Este pleno celébrase o 4 de febreiro e seguimos esperando. Na Comisión de Facenda aprobamos unha mecánica. Primeiro, convocaríase a mesa de diálogo para escoitar as avaliacións de propostas dos representantes do comercio e a hostalería, xa se fixo, e despois o Goberno municipal enviaría aos grupos municipais un borrador coas liñas do novo Presco para que os grupos fixesen as súas aportacións na procura de chegar a un consenso. E insisto, seguimos esperando, como seguimos esperando polos convenios. No pleno do 14 de xaneiro, pregunteille, señor concelleiro, por esta cuestión, comezara aquela intervención dicindo que o ano 2021 non empezaba ben, tampouco no Concello, empezas en que teñamos novos orzamentos, comezas en que tan sequera se iniciase o trámite de modificacións de crédito que son necesarias e urxentes por mor da decisión do seu goberno de prorrogar os orzamentos, comezas en que aínda estea aprobado o novo Presco e comezas en que estea aprobado o anexo de convenios de subvencións nominativas. Dixémolo o 14 de xaneiro e 3 semanas despois, como diría Julio Iglesias, la vida sigue igual. Por iso, remato como rematei o debate naquela pregunta. Xa é tarde para que rectifiquen a súa decisión de prorrogar os orzamentos, pero cando menos póñense as pilas, porque a cidadanía non pode agardar máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Moi bons días a todas as persoas que van seguindo este pleno, aos compañeiros e compañeras de corporación. Benvido, señor Varela, agardo que teña un traballo exitoso neste salón de plenos.
Saudar tamén as persoas que van seguindo estas sesións porque lles interesa, porque, bueno, ao fin e ao cabo, son os nosos xefes e as nosas xefas. Hoxe se cumplen 4 anos da cuestión de confianza a Xulio Ferreiro. Era tamén un 4 de febreiro e o alcalde, despois de 2 anos de non ter o apoio nin do PP nin do PSOE para aprobar unhas contas en tempo e forma, puxo o seu cargo na alcaldía a disposición desta corporación nunha cuestión de confianza. Era a única maneira de poder contar con uns orzamentos municipais. E uns orzamentos municipais son recursos para as persoas, son convenios, son investimentos, son plans, son prioridades e son unha administración que funciona. Daquela era a única maneira de poder contar con uns orzamentos en tempo e forma, porque o PP máis o PSOE aproveitaban a situación de ter un goberno en minoría para levar a cabo unha estrategia de bloqueo, pero non se bloqueaba só a Xulio Ferreiro, e non se bloqueaba só ao goberno da Marea Atlántica. Bloqueábase a un concello e bloqueábase a unha cidade e bloqueábase aquelas prestacións de servicios que nos encomendaron tantos cidadáns e tantos cidadás. O goberno cambiou e a oposición tamén cambiou. Agora, a oposición e concretamente a Marea Atlántica é quen axuda a este goberno a tomar decisións necesarias para a cidade. Foron, por exemplo, as contas do ano pasado, foron os impostos e as taxas, foron as medidas de reactivación económica e creo que queda clara unha maneira diferente de entender a política, pero non só de entender a política, senón de entender tamén o mandato que temos da cidadanía e de entender tamén a lealdade con aqueles que depositaron en nós a súa confianza. Antes, quen bloqueaba os orzamentos era a oposición. Agora, quen bloquea os orzamentos é de maneira inaudita é o propio goberno, de maneira unilateral. Nun contexto de crises en precedentes, no que son máis necesarias que nunca unhas contas e unhas medidas de choque, o goberno de Inés Rei decide non elaborar uns orzamentos para non ter que dialogar coa oposición. O Partido Socialista sigue antepoñendo os intereses de partido aos intereses da cidade. O ano empeza mal. Estamos en febreiro, é o segundo pleno ordinario e seguimos sen orzamentos, pero tamén seguimos sen parches a uns orzamentos prorrogados. Seguimos sen modificativos, seguimos sen anexo de convenios, seguimos sen o Presco 2, tantas veces anunciado xa, seguimos sen medidas de reactivación económica, somos a única cidade galega xunto co Ourense de Jácome que non se puxo as pilas para elaborar unhas contas de crise, de emerxencia, que son o que necesitan tantas persoas agora mesmo. A sensación é de ter un goberno local ensimismado, que vive nunha fantasía dun esplendor, pero que despois no actual, no presente e no concreto, pois non se pon a facer os deberes. Os damnificados e damnificadas non son números, non son contas. Os damnificados e damnificadas son persoas que teñen nome e apelidos. Nestes momentos sube o paro na Coruña, sube máis que en calquera outra cidade galega. O dato está aí, 3.187 persoas, un 20%. Tamén se destrúen máis sociedades mercantís, o dato está aí, menos 168 sociedades mercantís na Coruña no ano 2020, un 29% menos, bate o récord tamén de todas as cidades galegas. E aquí o Concello da Coruña, tan encargado e preocupado de recuperar o esplendor, non fai uns orzamentos. Un goberno que nos conta como vai demoler o Hotel Atlántico en 2031 ou en 2061 se cadra, pero que a 4 de febreiro non trae a este pleno nin sequera o modificativo. Hoxe imos aprobar unha vez máis dende a oposición un acordo en beneficio da ciudadanía, que son as ordenanzas fiscais, pero se cadra temos que lembrar como se trouxeron estas ordenanzas fiscais a pleno. Foi tamén un pleno atropellado, con falta de diálogo, con unhas modificacións que nos consideramos insuficientes e as que a oposición pois tivo que traer a súa iniciativa. O Partido Popular convocou un pleno extraordinario con unha proposta de orzamentos que nós non apoiamos porque entendíamos que era un apagón fiscal que non permite manter os servizos públicos nin atender precisamente moitas prestacións que agora son necesarias, pero sí que ante a posibilidade de que se perpetrara
ese apagón, pois conseguimos que o Partido Socialista se prestara a un acordo de mínimos para aliviar a presión fiscal de moitos sectores e moitas pequenas empresas que agora mesmo o están pasando mal. E como xa se explicou aquí, se acorda rebaixar a taxa do lixo, a taxa da auga e a taxa do saneamento a pequenas, medianas empresas e persoas autónomas de sectores especialmente azotados, a hostalería, o comercio e a cultura. É un acordo positivo, por suposto, votaremos a favor, pero nulo para a celebración, para o éxito e para a compracencia. E non fai falta máis que mirar en que estado se atopan estes sectores, pedindo, por favor, unidade ás administracións, pedindo que se pongan de acordo para crear un fondo de cooperación, pedindo axilidade nos trámites e pedindo pois un portelo único. Entendemos que as administracións teñen que estar á altura, que hoxe se dá un paso beneficioso e necesario, pero non suficiente, e que temos que seguir traballando tanto dende a administración autonómica como dende a administración local para aliviar e para axudar a sectores que agora mesmo o están pasando fatal. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo Municipal do Partido Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Vamos a ver, antes de nada, señor Laje, la rebaja de tasas es competencia municipal, no es de la Xunta de Galicia. Habla de la Xunta para no hablar de lo que aquí tenemos. Luego hablaremos de las ayudas de la Xunta que se aprobarán este mes y que se van a pagar en el mes de marzo. Las suyas todavía están pagando las del año pasado y nada sabemos. La Xunta ya tiene 75 millones en marcha. Pero bueno, ¿por qué estamos debatiendo hoy sobre este asunto? Vamos a hacer memoria. Claro que la parte positiva, hay una parte positiva, es que algo es más que nada, porque el Gobierno municipal, en las ordenanzas que se aprobaron en noviembre, pues solamente llevaba la exención de tasa de terrazas, 158.000 euros para repartir entre todos los locales de hostelería. Ninguna otra medida fiscal que les ayude. Por ello, presentamos una enmienda en el pleno de 12 de noviembre con un plan de rescate fiscal que la alcaldesa se negó a debatir y a votar, rechazando aprobar medidas que beneficiarían a miles de coruñeses, como es la rebaja del IBI que subieron el año pasado y mantienen este año, y la exención de tasas. Estamos en un momento en que las administraciones tienen que estar a la altura, un momento extraordinario, y hay que estar más cerca que nunca de los ciudadanos, porque todos se nos van a decir, como dice la señora García, que están a la intemperie, y es verdad, porque lo están pasando realmente muy mal. Por ello, el Grupo Popular, el 18 de noviembre, registró una solicitud de pleno extraordinario para eximir en todo 2021 del pago de la tasa del agua, basura, alcantarillado, depuración y vados a todos los locales que hubiesen tenido que cerrar o tengan que cerrar en algún periodo del año 2021, obligados por la pandemia. Estaba muy claro, porque era a todos los que ya habían tenido que cerrar. O sea, la hostelería en algún momento tuvo que cerrar y en 2021, de hecho, ahora mismo está cerrada, con lo cual estarían exentos todo el año de todas esas tasas. Una propuesta justa, razonable, legal y perfectamente asumible por el Ayuntamiento. Ingresos cero, impuestos cero. Si un negocio tiene que cerrar obligatoriamente y no se beneficia de los servicios, no debe pagar impuestos, y menos los municipales. 5 minutos antes de celebrarse el pleno, el 10 de diciembre, pues convocan una rueda de prensa, PSOE, Marea y BNG, para anunciar que han llegado a un acuerdo pactado entre los tres, excluyendo hasta la concejala no adscrita de Podemos. Un pacto mucho menos beneficioso que el que nos traen hoy a pleno, porque lo han modificado al estilo del señor Laje o del Gobierno municipal, no sé. Bonificar en un 50% los recibos de agua y alcantarillado a autónomos, pymes y micropymes cuya actividad se vea afectada, así en general, por las restricciones adoptadas como consecuencia de la COVID-19. Esto es peor que lo que acordaron ustedes y que firmaron los tres grupos. Un cambiazo. La depuración no aparece y la exención del 100% a los que cierren totalmente tampoco. Y sí se puede hacer, que no les cuenten cuentos porque aquí no hay ningún informe que diga que no. Lo dejan en el 50% para todos, lineal. Lo que critican, bueno, pues lineal para todos. El que cierre un poco, el que cierre mucho, el que tenga que estar, que baje el aforo, el que le cambien el horario, da igual.
Que cierre un poco, que cierre mucho, todos igual. No estamos de acuerdo, está muy bien. Ese acuerdo también hablaba de agilizar el Presco. Por cierto, yo creo que les toman sinceramente el pelo y van tragando con todo, comprenden todo. Y nosotros lo vemos totalmente insuficiente y por eso presentamos una enmienda en la que pedimos una bonificación del 95% en estas dos tasas, en la tasa de alcantarillado y en el agua. No pedimos la exención para que no nos pongan pegas jurídicas y empiecen a darle vueltas. Un 95% para los mismos sectores y con los mismos requisitos. Esperamos contar con el apoyo. No es mejor para los que están a la intemperie, como estamos diciendo, el 95% que el 50%. Son unas modificaciones que vienen tarde, que son insuficientes y sin informes. Dicen que no hace falta informe de impacto económico porque bajan los impuestos. Y el de Masa no lo hay porque no lo pidieron. Y tampoco el del interventor, literalmente el señor Laje en la comisión. No está cuantificada la propuesta. Supongo que a esos efectos dará lo mismo bajar el 50 que el 95, porque también se baja, no hacen falta informes. En el pleno del 10 de diciembre, esos informes, según ustedes, eran obligatorios, incluso uno de la asesoría jurídica municipal, que ahora no hace falta tampoco. Dijeron que nosotros, la oposición, presentábamos la propuesta de exención de tasas sin informe económico, tachándonos de falta de rigor, de incumplir la ley de racionalización del sector público, de quebrar Emalsa, de que no especificábamos qué tipo de locales ni espacio temporal. Ustedes hacen lo mismo. De demagogos, populistas, de aplicar lo mismo a todos, a quien vende mucho y poco, lo mismo que proponen ustedes hoy. Me dijo, señor Laje, que estaba despistada, que no estuve afortunada y que parecía mentira, siendo yo, que nos las prometíamos muy felices, etcétera. Esto está cogido literalmente del acta del Pleno del 10 de diciembre. Ahora les pregunto yo, señor Laje, señora Rey, ¿quién hace aquí demagogia? Este grupo que solicita un pleno en noviembre al Gobierno, que lo convoca el último día posible, que tiene todo el tiempo del mundo para elaborar informes y nos envía por WhatsApp cuando estoy entrando por el Pleno 4 informes para decir que era inviable, que no pudimos leer, o un Gobierno que evita que se apruebe una exención de tasas que ya estaría en vigor a estas alturas y pacta en el último minuto lo que le ponen delante, trae al Pleno una propuesta que ni siquiera recoge el acuerdo, sin un solo informe económico cuando decía que era obligatorio y de impacto en las arcas municipales. En su momento se lo dijimos, el informe preceptivo es el del Tribunal Económico Administrativo, que está en este Pleno, en las ordenanzas fiscales y en el agua, en todo caso, el de Malsa, que no va a quebrar y que no lo pidieron. Es que no está cuantificado, o lo tiene usted guardado y nos lo saca ahora, eso ya no lo sé. El ayuntamiento, en lugar de amortizar deuda, tiene que pedir un préstamo si lo necesita, que no es el caso porque además no ejecutan el presupuesto. Pero lo prioritario en este momento es ayudar a los que lo están pasando mal. A ingresos cero, impuestos cero. Muchas gracias, señora Gallego. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, agradecerlle cando menos que entrara ao debate do asunto que se trae á cuestión, nos 2 puntos de orde do día, porque vexo que outros grupos queren falar de Hotel Atlántico e de la Coruña del futuro. Bueno, está moi ben, pero non sei. Mire, somos o primeiro concello en Galicia en aplicar medidas tan ambiciosas. Non hai ningún concello gobernado polo Partido Popular que aplicara medidas fiscales semellantes. Ningún. Durante a crise económica, o PP non aplicou ningunha medida de alivio financiero e aínda estamos arreglando nos temas como as plusvalías e aplicando descontos por primeira vez na auga, lixo e sumidoiros na historia deste concello. O señor presidente da Xunta, señora Gallego, non aprobou ningunha medida de alivio fiscal aplicable nesta cidade. Por non aplicar, non aplicou nin o canon da auga, a pesar de que anunciaron que iban a facer unha reducción. Pero non o puxeron en práctica. Vostede sabe canto recauda a Xunta de Galicia por un canon que pagamos todos no recibo que nos chega de Malsa? 5 millóns de euros. 5 millóns de euros. Con unha media calculada, dependendo de outras circunstancias, de 17 euros de media por recibo. Así que, elección ningunha. A proposta que vostede fixo no Pleno, no que se debatiron as ordenanzas, era manifestamente ilegal.
porque propoñía unha rebaixa do 100% en determinados recibos que este Concello non pode aplicar na prestación dun servicio, nas que, por lei, señora Gallego, temos que repercutir un coste aos usuarios. Por iso lle dixen o que lle dixen, porque sei que vostede é unha persona formada, con coñecementos abundantes e, ademais, que pasou antes pola responsabilidade de Facenda, co cal sabe perfectamente que é demagoxia pura e dura e, desde logo, non está á altura do que se espera de vostede e dos coñecementos que ten. Os precios públicos fíxanse segundo o principio de capacidade económica, señora Gallego, e ten dous límites, un inferior, que é o mínimo exento, e un superior, que é o principio de non confiscatoriedade. Se o legislador excedese calquera destes dous límites, incorrería en arbitrariedade. Non podemos cambiar unha ordenanza sen calcular o impacto económico, e témolo feito. Cando tomamos medidas fiscales só na auga ou no saneamento, este Concello deixará de ingresar preto de 1 millón de euros en 2021. Unha cifra que pode subir aínda máis con determinados descontos a aplicar no recibo do lixo. Se estas medidas non se tomaran como se están adoptando, pois podrían discutirse ou incluso reclamarse, pero estánse adoptando. E non se tomaron antes porque a proposta inicial de ordenanzas preparouse antes de que o Goberno galego decretase novos peches en Galicia. Novos peches, por certo, señora Gallego, que o Goberno impuxo, e nos cooperamos con todas as medidas, recórdollo, pero impuxo sin habilitar medidas económicas paliativas en paralelo. É dicir, temos que ir tomando decisións en paralelo á evolución da pandemia, non de xeito precipitado e improvisado. Gustaríame a min saber que decisións en política fiscal tomou o Partido Popular neste Concello cando gobernaba, no apoxeo dunha crise económica. Que apoio ofreceu ás persoas que estaban a perder os seus fogares e os seus empregos? O que fixeron foi subir o IBI e ata lle cobraban as plusvalías aos que perdían as súas vivendas embargadas polos bancos. Sinto, señora Gallego, pero vostedes neste ámbito, non sei noutros, non poden dar exemplo absolutamente de nada. Quero só recordarlle que nas ordenanzas que aprobamos no seu momento, con criterios de renda e por acordo tamén con outros grupos, hoxe, o recibo do lixo, por exemplo, hai 1.154 vivendas que están exentas de pagalo na cidade da Coruña, exentas, por tramo de renta. Aquelas que teñen unha reducción do 75% son 1.271 vivendas. E aquelas que están nun 50% exentas por tramo de renda son 79. É dicir, hai casi 2.500 vivendas na nosa cidade que se benefician das medidas fiscales progresivas pensando na renta das persoas, e esa decisión, señora Gallego, tomou neste Goberno. O que me chama poderosamente a atención, que os que queren falar de progresividade e de ocuparse da xente do común e que fan un acordo como fixeron con este grupo, señora García e señor Jorquera, que lamentable que lle dediquen 30 segundos a falar de algo que é positivo, e que é positivo porque nos puxemos de acordo, e que é positivo porque nos entendemos e porque o diálogo dou froitos, e lle dediquen tempo a falar se viven nunha fantasía. Eu non sei se viven vostedes nunha fantasía, dixo a señora García. Eu creo que cando chegamos a este acordo non vivían ninguna fantasía. Creo que compartíamos a necesidade de tomar este acordo, que creo que é un bo acordo pensando en axudar a sectores moi castigados. Non hai fantasías, hai realidade. E o que espero é que sean capaces de poñer en valor aqueles acordos aos que chegan. Nos nin nos abstemos, nin nos arrugamos. Defendemos aquilo que firmamos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Imos proceder á votación por separado. Sí, un momento, que se colgou aquí isto. Calma. Primeiro as enmendas e, de non prosperar, estas se votarán por separado os dous asuntos. Ai, perdón. Ya me parecía que íbamos moi bien. Vale, perdón. Perdón.
turno de réplica. Señora Faraldo, 3 minutos. Pois, escoitados a todos e decididos xa o meu voto, non vou agotar un tempo que non faría máis que aumentar máis a xa sesión de hoxe. Graciñas. Agradecemoslle moitísimo o xesto. Señor Jorquera. Gracias, señora alcaldesa. Creo que tamén me vai a agradecer a min porque non vou consumir os 3 minutos. En calquera caso, sendo sintéticos, o señor Laje quero facerlle de novo un recordatorio que yo fixe na primeira intervención e non respondeu. Seguimos esperando polo borrador do novo Presco, seguimos esperando polas modificacións orzamentarias necesarias unha vez que se optou por prorrogar os orzamentos e seguimos esperando polos novos convenios coas entidades. Eu non son quen leva o control da minutaxe que se consume nas intervencións, é competencia da señora alcaldesa, pero creo que sí que consumín máis de 30 segundos en poñer en valor o acordo que dá pé a estas modificacións nas ordenanzas. Se non o consideráramos positivo, non teríamos chegado a ese acordo. Pero reiterolle que ese acordo, suscrito entre o Grupo Municipal do PSOE, María Atlántico e o BNG, contemplaba outros aspectos que ainda están pendientes de desenvolver. E, polo tanto, teño que reiterarlo e teño que lembrarlo. E polo que afecta a señora Rosa Gallego, con toda a estima e todo o respeto, coincidimos total e absolutamente cunha afirmación que vostede fixo. As administracións teñen que estar á altura, coincidimos, simplemente fagolle un emprazamento. Lembrello tamén a Xunta de Galiza, que hai que estar á altura, porque, miren, esa política de ingresos cero, impostos cero, non está practicando a Xunta de Galiza. Vostedes apelan. É un rótulo moi bonito, un gran titular, ingresos cero, impostos cero, non o está practicando a Xunta de Galiza. E quero lembrarlle que quen decreta os peches e as restriccións é a Xunta de Galiza. Quen ten as competencias en política comercial é a Xunta de Galiza. Quen ten as competencias en turismo é a Xunta de Galiza. Polo tanto, emprazolle a que lle diga ao Grupo Popular no Parlamento Galego que diga así a proposta do BNG de que a Xunta de Galiza, por exemplo, asuma durante os peches ou as restriccións axudas á hostelería seguindo o modelo alemán, o 75% da facturación dun establecemento hosteleiro nun período normal. Dígalle ao Grupo Popular que modifique a súa posición e vote sí a esa proposta do BNG. En calquer caso, como é obvio, dado que somos leais ao acordo que chegamos, imos votar en contra das emendas do Grupo Popular. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Señor Laje, a próxima vez lle paso a intervención para que me escriba vostede de que podo falar e de que non. Perdón, es que me quedo baixe. Vale. De todos os xeitos, bueno, non sei se é vostede a persoa máis indicada para falar do minutero e do cronómetro e de canto tempo se fala de que cousa. Sí que me gustaría agora mesmo dedicarme un pouco a explicar o acordo que estamos votando. Efectivamente, votaremos a favor e en contra das emendas do PP por unha cuestión de coherencia absolutamente lóxica. E me gustaría dicir que hoxe estamos votando parte do acordo que chegamos, que hai cuestións que quedan aínda por cumplir e efectivamente nos gustaría que a mesa sectorial non fora unha experiencia única, un paripé para cubrir o expediente e siga habendo unha interlocución directa e plural cos sectores afectados para diseñar as vindeiras medidas de reactivación económica. Nos gustaría seguir traballando para aplicar estas bonificacións fiscais ás familias monoparentais, que son familias que, como sabemos, están máis sufren un risco maior de caer en situacións de pobreza e de vulnerabilidade polas súas características intrínsecas e sí que nos gustaría pois que queden dúas mensaxes en riba da mesa que nos parecen importantes. En primeiro lugar, que a axuda ao sector non se pode quedar neste xesto que efectivamente é un alivio e é positivo, pero é insuficiente para rescatalos dunha situación moi dura e moi perigosa. Están producindo xa moitos perches irreversibles. E, en segundo lugar, que aparte de plans megalómanos e de grandes proxectos a anos vista que o gallá se cheguen a materializar, e iso agardamos, o goberno local ten que baixar a area, ten que fazer os deberes, ten que vivir no presente, ten que gobernar e ten que dedicarse a facer unhas contas, un modificativo, un anexo de convenios que xa están chegando tarde e chegan moi tarde. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García.
non fale moito do minuteiro, que polo de agora vai en cabeza e con notable diferencia o seu compañeiro, o señor Martínez, hoxe. Vai gañando o campeonato de minuteiro, digo que vai gañando o señor Martínez. Hoxe está o señor Laje coa medalla de plata, todavía. Señora Gallego, o seu turno. Bueno, veo que todos tienen mucha prisa por salir de aquí cuando es nuestro trabajo, no preocuparnos por los temas de la gente. Habla de ayuntamientos el señor Laje, en un ayuntamiento del PP, Madrid, Zaragoza, aquí al lado, Arteixo, medidas fiscales y ayudas económicas. Usted habla de la Xunta para llevarme a ese debate. Yo no voy a entrar en ese debate porque voy a hablar de lo que estamos hablando aquí. Luego tendremos una moción para hablar de las ayudas de la Xunta. Demagogia. Esta crisis no tiene nada que ver con la anterior. No tiene absolutamente nada que ver con la anterior. Ni la postura de Europa, reconocida por todos, flexibilizó medidas, está inyectando dinero y está pidiendo bajada de impuestos y ayudas económicas. Está claro, la gente no puede trabajar. No puede trabajar. Se le prohíbe por motivos sanitarios. Entonces, no haga comparaciones. Dice que el 50% que plantean es 1 millón de euros. El 95% no llega a 2 millones. Eso sí que es un rateo, pero en castellano, lo que plantean, de verdad. O sea, no pueden prescindir de 2 millones de euros de rebajas fiscales. El 50 sí, el 95 no. Bueno, no tenemos ni presupuesto, ni convenios, ni modificativo del Presco. Me repito, porque aquí se repite todo el mundo, porque es la realidad. Pero es que no tenemos ni borrador, ni principios de negociación, ni nada. Señora Gallego, a semana que ven, chámora. Eso es lo que me va a decir, seguramente. Bueno, yo no le digo lo que me tiene que decir, pero es lo que dice siempre. Señor Jorquera, habla de demagogia fiscal. En diciembre decía, porque no había estudios ni cálculo de coste económico. Ahora tampoco. Ahora tampoco. No hay ni un solo informe en todo el expediente. La Marea no quería tabla rasa, pero decía que lo aprobado era insuficiente porque la gente está en la intemperie. Tienen la oportunidad de aprobar el 95%, por lo menos en estas dos tasas. Lo que pactaron 5 minutos antes de aquel pleno no se cumple. La reducción total del 100% en el pago de las tasas de basura, agua y depuración durante el periodo de cierre, la basura, por lo visto, la firmó, nos estamos enterando hoy, la alcaldesa esta semana, porque aplican la ordenanza 6, bueno, el apartado que habla de cuando se cese la actividad, porque estimó el 2 de noviembre recursos que tuvo que presentar la gente para eximirles de la tasa. No lo hicieron de oficio. Lo está ahí en las resoluciones. Entonces, aquí no distinguen ni grandes negocios, bueno, grandes negocios sí, son pymes y tal, pero ni si el negocio va bien o va mal, si tiene que cerrar totalmente, si tiene que cerrar durante unas horas, si tiene un aforo del 30 o del 50. Aquí traen tabla rasa, 50% para todos los que se vean afectados por las medidas. ¿Nos parece bien? Nos parece bien, pero mejor nos parece el 95%. Yo creo que eso, el 100% se podría haber aprobado, lo firmaron. ¿Por qué lo firman si no lo pueden aplicar? Durante los periodos de cierre. Y tragan, y tragan, y tragan. Yo creo que más sencillo habría sido incluir en la ordenanza, tal y como pedíamos, una exención de tasas a partir del 1 de enero. Se excusaron en los informes, pues el señor Laje no hacía falta, en la retroactividad, pues haberlo hecho desde la fecha de su aprobación, porque luego el Gobierno tenía esa facultad para aprobarlo, de considerarse, si no tenían excusas. Yo creo que, bueno, el 95% en estas dos únicas tasas es más que razonable. Y sentémonos ya a negociar convenios, el Presco, no podemos perder más tiempo, es muy urgente aprobar un modificativo ya. Se comprometieron a presentar una propuesta de convenios hace 15 días y un borrador del Presco, nada, ni una cosa ni la otra. Espero que nos llame esta semana no, que termina mañana, pues como si quiere el sábado, no hay ningún problema. Nos enteraremos por la prensa de las propuestas o de cuándo nos van a llamar o cuándo vamos a tener reunión. En fin, como algo es más que nada, pues vamos a votar a favor igualmente, pero nos gustaría que en vez del 50% fuese el 95%, ya que no aprobaron la exención. Gracias. Gracias, señor Laje. Turno. Gracias, señora alcaldesa. Pois permítame que lles diga a todas e a todos que
vou a contribuir a que o señor Martínez, que decía que algunha vez tiña que ganar, que non iba a perder sempre, que siga ganando. Ao escoitar a señora Gallego dicindo que vai a votar, pois celebrar que todos os grupos vayan a apoiar estas modificacións, creo que é unha boa sinal de que as cousas son positivas, a pesar de que teñamos diferencias. Xa saben que van a ser chamados para negociar os convenios e para negociar o presco. Entendo que fagan a súa labor de oposición, pero en calquera caso agradecerlle e moito que den o seu voto favorable. Creo que con eso o que damos é un voto favorable a medidas que son positivas e boas, pero non chegan. Se o Goberno galego non se toma en serio as súas competencias e actúa sobre os sectores económicos nos que poden poñer recursos, creo que o que fagamos desde aquí só será un pequeno grao de area e non todos os que se necesitan. Señora alcaldesa, non teño nada máis que comentar e espero que reciban positivamente que renuncie ao resto do tempo da miña intervención. Moitas grazas, señor Laje. Imos proceder, polo tanto, rematado o debate, a votación dos asuntos, como xa dixen por separado. Iniciamos a votación do asunto número 5, o que hai unha emenda presentada polo Grupo Popular. Se votará primeiro a emenda e, de non prosperar esta, se votará o asunto. Votos a favor da emenda. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada. Votos a favor do asunto número 5. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade da corporación. Asunto número 6. Consta unha emenda do Partido Popular. Primeiro votaremos a emenda, despois votaremos o asunto. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Grazas. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor do asunto número 6. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa ao asunto número 7. Recoñecemento da compatibilidade da actividade privada por conta propia solicitada por Miguel Porben Díaz. Terá o turno de exposición o voceiro do Goberno. A continuación se procederá a votación, xa que neste punto non se dá debate. Señor Laje, cando queira. Moitas gracias, señora alcaldesa. Brevemente, estamos diante da tramitación dunha solicitude de compatibilidade para exercer unha actividade privada por parte dun empregado municipal que foi informada favorablemente polo Servicio de Recursos Humanos do Concello. A legislación aplicable debe quedar constancia, como sempre, que se fai alusión a ela, que é a Lei 53/84 de incompatibilidades do personal ao servicio das administracións públicas e supletoriamente polo seu regulamento de desenvolvemento aprobado no Real Decreto 598/1985 do 30 de abril. A proposta de acordo é que accedamos ao recoñecemento de compatibilidade da actividade privada nos estritos termos aos que se circunscribe a súa solicitude, debendo observarse en todo momento o réxime de prohibicións e limitacións que marca a normativa vixente e, polo tanto, a eficacia do bandito recoñecemento queda condicionada á previa solicitude da reducción do importe do complemento específico correspondente ao posto que se desempeña na cantidade que exceda da porcentaxe do 30% da súa retribución básica. Moitas grazas. Votos a favor deste asunto. Moitas grazas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao asunto número 8. Suspensión cautelar da tramitación de instrumentos de planeamento e xestión do solo e licenzas no ámbito do polígono das Roseiras e no Ventorrillo. En este asunto ten a palabra, en primeiro lugar, o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Villoslada, e a continuación unha única quenda, esta vez sí, única quenda de 5 minutos para cada grupo. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, bo día. En primeiro lugar, darlle a benvida ao señor Varela como novo concelleiro deste pleno. É necesario o mellor traballo en prol da cidade que para que nos sentamos nestes escanos. O asunto que traemos a este pleno o dictaminamos na Comisión Informativa de Urbanismo e de Vivenda deste pasado luns día 1.
Como saben, a Xunta de Goberno Local, o día 18 de novembro de 2020, nesa Xunta de Goberno aprobamos o proxecto de modificación puntual do Plan Xeral no que se refería a norma zonal 8 de equipamentos e que actualmente se encontra en trámite ambiental diante da Xunta de Galicia. Esta modificación puntual da norma zonal 8 abrangue, como saben, cambios na calificación urbanística dos sistemas locais, tanto de espazos libres como de equipamentos, no ámbito, neste caso concreto, do polígono das Roseiras, debendo, polo tanto, analizarse as variacións sufridas nos diversos planeamentos e na xestión de solo, garantindo, en calquera caso, o cumprimento dos estándares urbanísticos. Como figura no expediente obxecto e alcance desta suspensión que traemos á aprobación plenaria da tramitación de instrumentos de planeamento, desenvolvemento, equidistribución, execución de dotacións urbanísticas, expropiación forzosa, licencias e aprobación de proxectos, refírese, polo tanto, en primeiro lugar, ao ámbito delimitado neste polígono das Roseiras, nas parcelas identificadas nos planos anexos a este expediente, e, en segundo lugar, os terreos cualificados como espacio libre público na contorna dos depósitos do Ventorrillo, polo que, neste caso segundo, procede a análise da súa titularidade, dado que catastralmente atópase incorporado ao viario público no planeamento califícase como espacio libre público. Nestes dous supostos estamos ante solo urbano consolidado para sistemas locais de espacios libres. As parcelas catastrais identificadas son as 4 que figuran no expediente, nunha delas, como se reflicte tamén, hai a parte excluída que fai referencia ao camiño do Cura, que estamos, como saben, os membros da corporación en trámite tamén de modificación puntual de planeamento, e dadas as circunstancias, os servicios técnicos de urbanismo considerase desde a Consellería aconsellable para garantir a efectividade da ordenación futura a adopción deste acordo de suspensión de carácter cautelar de licencias, de obtención de solo, execución material do planeamento nos ámbitos que sinalaba anteriormente conforme o mecanismo que establece o artigo 47 da Lei 2/2016 do solo de Galicia. Hai que ter en conta que mesmo a jurisprudencia e sentencias distintas do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia sinalan que é procedente aplicar a suspensión cautelar non só o otorgamento das licencias, sino tamén os instrumentos de planeamento, de desenvolvemento e de instrumentos de equidistribución e de urbanización, e mesmo tamén é aplicable nos casos de expropiacións forzosas instadas por Ministerio da Lei conforme ao artigo 86 da Lei do Solo de Galicia. É competente para tomar este acordo de suspensión este pleno municipal por ser órgano legitimado, como figura no expediente, para aprobar con carácter inicial o planeamento de carácter xeral, sobre o que se localiza o ámbito afectado pola suspensión. Esta suspensión terá un prazo máximo, extingrase, polo tanto, no prazo máximo de 1 ano. Polo tanto, e polas indicacións reflectidas no expediente, consideramos que a finalidade desta suspensión facultativa é unha medida cautelar precisa que, ademais, o que busca é tratar de evitar cargas económicas innecesarias nos supostos de que prosperasen positivamente os sustiprecios solicitados polas entidades que presentaron as expropiacións por Ministerio da Lei, e incluso hai que ter en conta que o propio Tribunal Supremo refire a posibilidade da modificación sobrevida do planeamento, mesmo cando existan precisamente solicitudes de expropiacións por Ministerio da Lei. Este acordo, polo tanto, en primeiro lugar, recolle a necesidade de que no marco da modificación puntual do Plan Xeral da Norma Nacional 8, relativa a equipamentos, se proceda ao estudio e análise da posible modificación das cualificacións urbanísticas das parcelas recollidas no expediente cualificadas como dotacionais no polígono das Roseiras, así como no contorno do depósito do Ventorrillo cualificado como espacio libre público a efectos de determinar a súa calificación como pública ou privada, identificando as dotacións urbanísticas existentes de titularidade de uso tamén público ou privado. En segundo lugar, necesariamente aprobar esta suspensión cautelar que traemos este pleno polo plazo máximo dun ano, acordando tamén os correspondentes trámites de publicación e de notificación no caso de prosperar este acordo.
Este sería, resumida e sintéticamente, os datos principais deste expediente de suspensión cautelar e preventiva destas licencias e instrumentos de planeamento nos ámbitos identificados no expediente. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Señora Faraldo, inicia vostede o debate. Moitas gracias. Comenzar clarificando xa desde o primer momento que o meu voto vai a ser para a abstención. E paso a explicar os motivos. O primeiro, salientar que sempre apoiaremos calquer modificación que, respondendo ao interés público, amplíe e mellore a rede de espazos libres e de zonas verdes na Coruña, unha cidade, ademais, cun ratio de zonas verdes moi por debaixo dos 15 metros cuadrados por habitante aconsellados pola Organización Mundial da Saúde. Pero que en este caso non está claro, por un lado, a diversidade da naturaleza das parcelas e, por outro, o obxectivo e finalidade de cada unha delas. Revisada a documentación facilitada para a suspensión cautelar de tramitación dos instrumentos de planeamento, da xestión de suelo e das licencias de ámbito no polígono de Roseiras e no Ventorrillo, parécennos un pouco vagos, permítaseme a expresión, os criterios fixados e os obxectivos marcados. Aparecen delimitadas parcelas dentro de espazos libres do Concello. No mesmo PAC existen parcelas conveniadas, parcelas privadas, parcelas públicas, sin que se aclaren debidamente, ao nos entender, os obxectivos que vense como abstractos, inconcretos, sobre todo cando o que se pretende é regularizar unha situación que precisa para elo de maior concreción e definición das parcelas afectadas, da súa natureza e da finalidade posterior. Neste, o noso tercer pleno, desde que aterramos no Concello, volvemos a amosar os nosos recelos e facer patente que en cuestiones urbanísticas todas as garantías para nós son poucas e que seremos basicamente prudentes, pero nestos casos concretos absolutamente cautelosas. E, así, neste tema concreto, declaramos a nosa preocupación non está focalizada na suspensión das tramitacións das licencias como na clarificación da natureza, insisto, das parcelas afectadas e dos planes futuros sobre as mesmas. Ante todo exposto, a espera de coñecer con máis detalle a evolución do planeamento que nos ocupa, procederei a absterme na votación. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. Pois neste asunto da suspensión cautelar da tramitación do planeamento, xestión e licenzas no Rosales e no Ventorrillo, imos votar a favor. E ímolo facer porque a suspensión de licenzas implica tamén o planeamento de desenvolvemento, a equidistribución, as expropiacións forzosas, as execucións de dotacións urbanísticas ou a aprobación de proxectos. Esta modificación, que se trae hoxe a pleno, ten aveiro no proceso de modificación da norma zonal 8. E queremos deixar claro que este voto que hoxe se produce é só un voto a favor da suspensión cautelar e que é independente do que vai a acontecer cando se traia a modificación da norma zonal 8, ese voto será a favor ou en contra ou será unha abstención en función de como se materialice esa modificación da norma zonal 8. E o certo é que, polo que nos transmitiu na Comisión de Urbanismo o persoal técnico, falta manter todas as precaucións posíveis, dadas as incongruencias entre o que se reflicte no catastro e a titularidade. Entendemos, pois, que é correcto que se investigue o estado e a propiedade de cada unha das parcelas, xa que os titulares de varias delas solicitan a súa expropiación por Ministerio da Lei e, polo tanto, é ben precisa esa investigación. Por certo, titulares non pouco relevantes, como se quixo facer parecer. Unha é unha promotora do barrio dos Rosales, outra é a banca, outra é Galp, a empresa de gasolineiras, etcétera, etcétera. O sea, son propietarios bastante importantes. Pero que non deixa de ser este caso que nos ocupa, estas parcelas nas que suspendemos as licenzas e demais, pois exemplo dun certo descontrol no urbanismo da cidade.
se vemos o mapa, o que vemos son retallos anacos de parcelas, que non se sabe ben en que estado están e, polo tanto, pois fai moita falla clarificar a súa situación, porque incluso puido dar lugar a mantementos, limpezas, rehabilitacións, demais execucións por parte do Concello que tivesen, ademais, unha repercusión económica para o propio Concello e, ao mellor, non tiña que corresponderlle ese mantemento, esa limpeza ou a execución de determinadas obras. Así, pois, hoxe aprobamos simplemente unha suspensión de licenzas, que é un mecanismo cautelar, mentres se fan as verificacións precisas. Como dicimos, boa falta fai e, por iso, votaremos a favor. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Martín. Grazas, señora Rei. Sospeito que a clasificación de tempos vai algo trucada, porque non deben computar as quendas iniciais de punto, pero non me diga a verdade, que quero seguir coa ilusión de que hoxe vou en cabeza. Ímonos a abster neste punto. Non podemos dar o noso voto a favor a unha iniciativa da que soubemos pouco, mal e tarde, e da que non nos podemos facer en sentido amplo responsables. Tampouco ninguén nos pediu o noso apoio e a abstención responde a que tampouco temos razóns de peso para obstaculizar o expediente agora nesta fase inicial. Digo que soubemos pouco mal e tarde porque nada da auténtica motivación da urxencia de tomar esta decisión e iniciar esta suspensión cautelar está no informe proposta que hoxe votamos. Tampouco estaba na documentación que recibimos da comisión, digamos, na argumentación que recibimos os grupos cando fomos convocados en previo diálogo a unha comisión para dictaminar un asunto que é de competencia plenaria e sobre eso volverei agora. A única motivación era a modificación da normativa urbanística que está en trámite ambiental na Xunta, novamente outro asunto que é de competencia plenaria, que terá que vir a pleno, arredor do que non houbo ningún tipo de diálogo previo. E novamente volverei tamén a isto un pouco máis adiante. Os acordos que motivan esta suspensión cautelar non son abstractos, son concretísimos, teñen nomes e apelidos de entidades bancarias, empresas que se dedican ao suministro de combustible, coñecidísimos promotores e son dun tempo no que gobernaba un tamén coñecido alcalde desta cidade. É dicir, responden, ao final, son esa especie de problemas rodantes que se arrastran nesta cidade durante décadas e que evidencian un certo descontrol no patrimonio municipal do solo e ese campo de minas que, por desgraza, o urbanismo coruñés. Citei antes varias veces a cuestión da competencia plenaria. Creo que hai que decir que este pleno non é unha caixa de resonancia, non é un órgano consultivo, non é unha peaxe, non é un mal necesario, non é unha sala de audiencias, non é un lugar de rendemento de contas, tampouco é exactamente un parlamento, aínda que sexa un lugar efectivamente de representación, e aquí estamos 27 persoas representando a vontade popular, pero non é un pleno, nin sequera nas cidades do título 10 da Lei de Bases, os plenos non son parlamentos, son outra cousa. Os plenos teñen competencias exclusivas, exclusivas. Non se pode vir a un pleno dunha cidade como a Coruña como a quen vai convalidar un decreto-lei a un parlamento, porque non é esa a función. As competencias sobre o planeamento son do pleno. Non son, por máis que a lei e os grupos da oposición, a diferencia do que sucedía no pasado, lle recoñezamos ao goberno municipal, evidentemente, a iniciativa política e a responsabilidade aparellada. Non só lles estou reprochando que ás veces non informen debidamente a oposición ou non dialoguen antes de traer un asunto estando en minoría, que tamén teño que recordarlle que están en minoría, senón que non esquezan que o pleno non é un parlamento ao que o goberno vai a convalidar un decreto-lei. É un órgano que ten a competencia de tomar determinadas decisións moi sensibles sobre o
sobre o planeamento. Isto non ten absolutamente nada que ver co talante, porque eu, señor Villoslada, recoñézolle moito mellor talante que a boa parte dos seus compañeiros de goberno, pero talante non chega. Creo que hai que ser leal ao estatuto que ten este pleno, ás competencias que ten, e creo que se debe falar antes, despois e durante, cando que se trata de tramitar asuntos sobre os que decidimos as persoas que estamos aquí. Hai cuestións nas que non imos estar de acordo, e xa o sabemos, caso de Percebeiras, por certo, volven citar e volverán citar moitas máis veces nos próximos 2 anos as mesmas sentenzas que avalarían e as mesmas argumentacións que avalarían paralizar ese desastre, pero mesmo nos asuntos nos que non esteamos de acordo, agora falo en nome do meu grupo, pero supoño que o mesmo podería decir calquera outro grupo, cando son competencia do Pleno, creo que deben ser obxecto de un diálogo permanente. Aquí se votou a suspensión de licenzas na API da Ría do Burgo para modificar o planeamento. Creo que sobre esa modificación de planeamento hai que falar. Non cando o expediente estea listo, se nos convoque a unha comisión e aos 4 días veña a pleno e teñamos que votar. Non hai que falar durante todo o ano de suspensión de licenzas e mentre se traballa na modificación do planeamento. Hai que falar tamén da modificación do catálogo de elementos a protexer. Temos un prazo, un compromiso, un acordo. Esa modificación do catálogo non a aprobou o Partido Socialista. Aprobou este pleno cunha maioría determinada e se asumiron uns compromisos. Tamén hai que falar de se lle requeriu ou non se lle requeriu ao Porto a modificación do seu propio catálogo para protexer a lonxa do Gran Sol. Non hai que falar dentro de 3 ou de 4 ou de 5 meses cando o expediente volva a pleno. Hai que falar Tamén hai que falar, porque mesmo creo que é de dubidosa legalidade, dos acordos aos que o Goberno chega con determinados axentes, sexan promotoras ou colexios profesionais, sobre criterios de interpretación da normativa urbanística, porque é moi dubidoso que a interpretación da normativa urbanística non sexa tamén unha competencia deste pleno. Así que, con todo respecto, con toda franqueza e con mellor ánimo, convido, señor Villoslada, neste sentido, a cambiar o procedimento. Como dixen ao comezo, absteremos neste punto. Moitas grazas, señor Martínez. Polo Grupo Popular, señor Deus. Grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos. Benvido ao compañeiro Juan Carlos. O asunto que se trae a este pleno para a suspensión cautelar da tramitación do Plan Xestión e Licencias no ámbito do Polígono dos Rosales en Noventorrillo tramítase ao amparo do artigo 47.1 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia, que indica que se poderá acordar este tipo de actuacións co fin de estudar a formulación, revisión ou modificación dos instrumentos do plan urbanístico. Esta suspensión terá duración dun ano. Doutra banda, o Concello acordou en Xunta de Goberno local a cometer a modificación puntual do plan xeral no relativo á norma zonal de equipamentos. Esta suspensión cautelar que se propón nos ámbitos antes mencionados abarca unha serie de parcelas que, segundo o actual plan xeral de 2013, teñen distintas clasificacións. A parcela situada no Ventorrillo está clasificada como espacio libre público, non dispón de referencia catastral. Unha parcela lindante co paseo marítimo na Estrada dos Fortes, clasificada como viario público, tampouco dispón de referencia catastral. No polígono dos Rosales existen varias parcelas, unha de 7.600 metros clasificada como espacio libre público, outra como espacio libre privado e outras dúas como equipamentos, unha de 879 metros e outra de 2.348, equipamentos deportivos ou docentes. Todas elas teñen a consideración de solo urbano. O motivo que subyace no fondo deste asunto son as solicitudes de expropiación destas parcelas por parte dos que din ostentar a propiedade das mesmas, derivada da non execución do plan xeral aprobado no ano 2013. Estas solicitudes de expropiación realízanse ao amparo do artigo 86 da Lei 2/2016 do Solo de Galicia, que faculta a persoa titular dos bens para advertir a Administración do seu propósito de iniciar o expediente de xustiprecio transcurridos máis de 5 anos da entrada en vigor do plan sen que se levase a efecto a expropiación dos terreos que están destinados a sistemas xerais ou locais, que non haxan de ser obxecto de cesión obligatoria. Este inicio de expediente poderáse facer por Ministerio de Lei se transcurridos outros 2 anos desde o momento de efectuar esta advertencia. Sorprendentemente, atopámonos neste punto, posto que as solicitudes foron presentadas no ano 2018, sendo o Goberno Marea Atlántica. Por iso me extraña, señor Martínez, que diga vostede que descoñecía
neste punto a existencia destes expedientes, herdados polo actual goberno municipal, pasándose a casi 2 anos do actual mandato. Descoñecemos os contactos ou negociacións que uns ou outros poderan efectuar e tampouco os seus resultados, aínda que a vista da tramitación deste asunto non se intúe nada bon. E debo advertirlles que é un mal precedente para a futura reclamación por feitos similares que poidan presentarse. É curioso que no caso da parcela do Ventorrillo sexa unha entidade bancaria que solicita a expropiación do chan, a determinación do xusto precio e o pago do mesmo, facendo referencia a un convenio co Concello da Coruña do ano 89, do que ao parecer descoñécese o grado de cumprimento do mesmo por ambas partes. Confiemos en non estar a falar doutra herdanza do urbanismo socialista deses anos. Algo similar pódese dicir doutra parcela situada no polígono dos Rosales, onde o Concello pretendía conveniar con unha empresa o cambio de uso e a adxudicación de outra parcela, outro convenio do ano 2007. E o mesmo podemos decir das parcelas propiedade dunha promotora, que ao estar incluídos no desenvolvemento do polígono dos Rosales non se entende que non se cederan ao culminar dito desenvolvemento, ou a parcela na Estrada dos Fortes, que se trate dun viario de uso público na actualidade. Non quero finalizar a miña intervención sen lembrar a advertencia que a Secretaría Xeral deste Concello realiza no seu informe no que recomenda que, con carácter previo á adopción de outro tipo de acordos durante o período de suspensión cautelar, un procedimento de investigación, se á vista dos datos do parcelario ou dos bens afectados, puidese presumirse a existencia de titularidade desta entidade local nalgún dos predios do ámbito afectado. Creo este Consello moi oportuno, á vista do estado pouco clarificador no que se atopan os antecedentes dos expedientes. Por tanto, por non dispoñer da información suficiente neste momento, por descoñecer as xestións realizadas ou non por este Concello en defensa do interese xeral e porque somos conscientes de que é necesario tomar medidas, este Grupo Municipal do Partido Popular vai absterse na votación deste asunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada. Sí, por seguir cada unha das consideracións formuladas polos grupos, con carácter xeral chama un pouco a atención ás posicións de abstención ante un asunto que é certo de competencia plenaria, señor Martínez, é certo que non é un asunto que traemos ao Pleno para sacalo por parte do Goberno Municipal, sino que é un asunto para que se o aproba o Pleno, é un asunto que responde a un acordo plenario, polo tanto, a un acordo da corporación. Pero digo que chama a atención as posicións de abstención porque aquí o que estamos a propoñer é un mecanismo cautelar, un mecanismo de protección do planeamento urbanístico, un mecanismo de protección dos intereses xerais urbanísticos do Concello ante dúas solicitudes por parte de empresas titulares destas parcelas de expropiacións solicitadas por Ministerio da Lei, conforme o mecanismo que ven de describir o señor Deus, e que, polo paso de plazos, pode dar lugar a unha serie de sustiprecios que graven as arcas municipais. Si eso podemos evitar, evidentemente, creo que temos a máxima responsabilidade por parte do Goberno municipal en tratar de aplicar os mecanismos que nos ofrece a normativa urbanística para cautelarmente suspender licencias, suspender instrumentos de planeamento e, efectivamente, evitar que prosperen esas expropiacións por Ministerio da Lei que poderían alcanzar algunha contía certamente importante. Por iso que chama a atención que frente a este exercicio de responsabilidade urbanística por parte da Consellería de Urbanismo, en este caso, a posición dos grupos que alegan falta de información non se xa precisamente acompañar esas medidas cautelares protectoras, que, como ben di a señora Beira, é un acordo no que só tomamos a medida de suspensión. Efectivamente, a clarificación urbanística que se faga con estas parcelas con motivo da aprobación definitiva no seu momento da norma zonal 8 será outro asunto que se traerá a este pleno para debate e, no seu caso, a aprobación. Feita esta consideración, porque chama a atención esta contradicción, eu creo que é unha contradicción por parte dos grupos que se absteñen claramente en abogar por unha protección do urbanismo e, sin embargo, non apoiar as medidas de protección do urbanismo, é dicir, do interese público municipal,
Eu quero sinalar que, efectivamente, tamén o sinalaba o señor Deus, pero o señor Martínez, estas expropiacións por Ministerio da Lei formuláronse durante o goberno municipal anterior e non se tomou ningunha medida cautelar de reacción ou de protección dos intereses urbanísticos municipais, tanto no polígono das Roseiras como neste ámbito do Ventorrillo. Sempre se pode mellorar o diálogo, sempre se pode mellorar a información. Eu creo que un asunto, non vou dicir que menor, pero un asunto destas características que non supón un posicionamento político global do goberno nin da corporación, sino que é aplicar un mecanismo urbanístico establecido na legislación galega do solo, tiña, eu creo que a información suficiente. En todo caso, a información que se solicitou nesa comisión informativa deste pasado luz, o día seguinte facilitouse polos servicios de urbanismo, e eu creo que a información estaba ben completa. Posiblemente se podan mellorar os canais de información e os canais de participación. Pero, en este sentido, creo que debemos deixar, falo un pouco en plural majestático, de ver tantas fantasmas en todos estes expedientes. Aquí, única e exclusivamente, se trata de protexer os intereses municipais de dúas expropiacións solicitadas por o Ministerio da Lei, que poderían, insisto, gravar as contas municipais e, polo tanto, agradecemos, sí, evidentemente, ese voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, que creo que é responsable con esta medida cautelar. Non estamos trasladando aquí ningún outro tipo de acordo e insisto en que me parece de unha certa, polo menos, contradición a posición de abstención dos outros grupos si, bueno, pois, como reiteradamente se fala, se trata de protexer os intereses xerais, en este caso, no ámbito do urbanismo. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villaslada. Procedemos á votación deste punto. Non constan enmendas presentadas. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Queda aprobado este asunto. Rematamos xa a parte resolutiva, pasamos á segunda parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 454 de 11 de xaneiro de 2021 a número 3097 de 31 de xaneiro de 2021. Decretos da Alcaldía dende o número 93 de 11 de xaneiro de 2021 ao número 632 do 30 de xaneiro de 2021. En cumprimento do previsto no artigo 124.4h da Lei 7/22 de abril, reguladora das bases do réxime local, a dación de conta para a toma de coñecemento da antedita inclúe os decretos dictados pola Alcaldía relacionados coa crise provocada pola COVID-19. Toma de coñecemento dos informes definitivos de auditoría e de contas anuais do Consorcio de Turismo e Congresos e da Fundación Luis Seoane e dos exercicios 2016 e 2017 e do informe de auditoría de contas anuais da Fundación Embalsa do exercicio 2017. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, pasamos xa ás mocións. Comeza a concelleira non adscrita, dona Isabel Faraldo, coa primeira das súas mocións para un plan integral de accesibilidade Penel e Rodada, a que consta unha enmenda de adición do Partido Popular. Señora Faraldo, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois chegaron a nos a través da Asociación de Veciños dos Anxos unha serie de inquedanzas do barrio da segunda fase del Viña, que incluía tamén Birloque, Martinete e Camiño da Igrexa, que traducimos en demandas de mellora para a súa veciñanza. Un barrio cunha poboación próxima aos 10.000 habitantes, que supón o 4% da poboación total, cunha baixa densidade, pero un proxecto urbanístico que destacou na década dos 70 con criterios arquitectónicos vanguardistas, pero cunha feble arquitectura. Hoxe, 50 anos despois, os edificios resenten o paso do tempo, o barrio sufre, por un lado, as carencias do correcto encaixe con as zonas, cos barrios limítrofes, e, por outro, o distanciamento das políticas de melloras barriales. Atopámonos así, deste xeito, con exemplos múltiples que se achegaron, de feito, anexionados a través de fotos a esta moción e que piden facer unha revisión para cometer pequenas ou medianas obras nas infraestructuras da zona, estradas, sinalizacións, fincas en estado de abandono, beirarrúas sen rematar ou carencia das mismas, pasos, peonís mal orientados, prazas de cemento en desuso.
O exposto, en moitos casos, temos que suliñalo, dispón un risco na seguridade de veciñas e veciños e unha cuestión que afecta á salubridade e noutras, con vontade política e poucos medios, suporía unha mellora na calidade da vida cotidiá da veciñanza. Poñemos como exemplos máis claros de falta de accesibilidade peonil, que existe unha senda de tránsito peonil habitual entre a Avenida de Glasgow e a Rúa Lonzas e a vía da sur da Rotonda das Rañas, que, sin embargo, non está condicionada para que dito uso se produza nunhas condicións mínimas de seguridade, accesibilidade e confort. Do mesmo xeito, identifícanse outros itinerarios habituais coincidentes coa presencia de oleoducto que tamén poderían ser interesantes a condicionar para un uso óptimo peonil. Necesidade de presenza dunha debida sinalización e protección para o tránsito peonil no entorno da igrexa, particularmente na Rúa de San Cristóbal das Viñas e a pista de acceso ao cementerio. Unha serie de parcelas que referenciamos catastralmente e que atópanse nun estado de absoluto abandono, con grande preocupación para a veciñanza por mor da insalubridade, ratas e outras especies en perigo e inseguridade, deficiente estado dos peches perimetrais. Sigue sin formalizarse o proxecto contemplado para a ponte do ferrocarril no cruce coa vía DP 05512, recollido na Estrategia Xeral do desenvolvemento sostible dos fondos eidos. Do mesmo xeito, repítese a mesma problemática na citada vía no cruce do ponte da ferrocarril sita ao norte do depósito municipal de vehículos. Así, unha serie de problemáticas que vamos detallando punto a punto. Os exemplos máis claros da falta de accesibilidade rodada pedirían estudar a posibilidade do traslado do aparcamento sito na Plaza Escultor Monbasco a un espazo aberto. Acabo xa, perdón, alcaldesa, que este punto é máis longo do que eu consideraba. Solicitude de control policial para regular o tráfico á hora da saída do centro da Insenanza e necesidade dunha alternativa á situación do punto de recollida de augas na Rúa Pablo Picasso, que leva hasta ali un transporte pesado que é molesto para o paso dos peóns e o paso peonil. En todo caso, instamos desta maneira a acometer un plan integral de accesibilidade peonil e rodada no barrio da segunda fase del Viña e, pola nosa parte, xa declaramos tamén que asumimos a emenda do Grupo Popular, como ben lle dixemos á concelleira que nos chamou, porque entendemos que mellora nosa moción e todo o que sea bo para os veciños e bo para nós. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Veiga. Sí, en primeiro lugar, sinalar que imos votar a favor desta moción. Tiñamos pensado tamén votar a favor da emenda do Partido Popular. É ben sabido que desde o BNG defendemos a democratización do espazo público e, polo tanto, que o espazo público poida ser empregado por absolutamente todas as persoas, independentemente da súa condición física, da súa condición económica, etc., da súa idade e demais. Efectivamente, o barrio de Elviña, o barrio do Birloque, do Martinete e demais, pois é un barrio que ten unha serie de problemáticas que están relatadas na moción e que nos compartimos. Nos tamén nos reunimos coa Asociación de Veciños dos Anxos e, de feito, vehiculizamos as súas inquedanzas e as súas propostas pois a través de preguntas escritas que tamén lle diriximos ao Goberno municipal e que en moitas coincide co propio texto da moción. Polo tanto, coincidimos coa necesidade de que no barrio do Birloque e da segunda fase del Viña se executen todas estas melloras. Instamos ao Goberno municipal a desplazarse ata o barrio para comprobar todas estas necesidades. Poden atallarse a través dun plan de accesibilidade, efectivamente, como sinala a concelleira Faraldo, pero tamén
ou nos consideramos que hai cuestións que incluso vía contratos de mantemento das vías públicas e demais xa se poden mellorar con premuras, ou fai falta que o Goberno as tome en consideración e que se executen, porque efectivamente, en materia de accesibilidade e desa democratización do espazo público que falaba antes, o Concello da Coruña ten moito que camiñar, ten moito por avanzar. Nós temos traído aquí propostas en reiteradas ocasións. Hai unha lei de accesibilidade que no Concello da Coruña aínda está sen desenvolver. Non se trouxo aquí aínda ningunha ordenanza de accesibilidade a este pleno e temos, como digo, moito aínda que camiñar, pero eu creo que trasladando estas inquedanzas das asociacións veciñais ao pleno, tomando estes acordos, pois podemos ir avanzando pouquiño a pouco. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira, pola Marea Atlántica. Señora Delso. Sí, vamos a ver si funciona. En primeiro lugar, darvos a benvida ao señor Varela e saudar tamén a todas as compañeiras e compañeiros de corporación, ao persoal municipal e aos xornalistas que está descubrindo este pleno, e tamén a todas as persoas que nos seguides a través do streaming. E hoxe, se me permitides, un agradecemento especial a todo ese persoal técnico que está facendo posible este pleno semipresencial casi telemático. Que non foi sen tempo, señora Rei, pero benvido sexa este avance. En primeiro lugar, tamén gustaríame mandar un saúdo agarimoso a todo o persoal municipal que se atopa nestes intres hospitalizada e recuperándose por mor da COVID e facelo extensivo tamén a toda a veciñanza, desexándolles a todos unha pronta recuperación. Estamos nestes momentos na Coruña, atravesando que seguramente sexa un dos momentos máis duros da pandemia na nosa cidade. É momento de coidarse, de agradecer, aínda con máis ahínco, todo o traballo inxente do persoal sanitario e da sanidade pública de todos e de todas. Neste segundo pleno do ano, sen rastro de orzamentos, nin de convenios para o terceiro sector, nin de Presco, como se non fosen precisas calquera destas tres cousas nestes momentos, é un momento agora de debater as mocións e do que si falaremos neste pleno é dos barrios, de algúns barrios que lamentablemente atópanse desatendidos na nosa cidade. Agora falamos da segunda fase del Viña, do Birloque, do Martinete de Someso, logo faremos do barrio Os Castros, da Grada do Orzán e tamén do barrio de Palavea. Todos eles barrios históricos e que seguen arrastrando, en algúns casos, demandas históricas. Todos eles teñen algo en común, é a falta de atención por parte do actual goberno municipal, cousa que lamentamos. Respecto a esta moción, estamos, como non podía ser de outra maneira, de acordo co que plantexa e votaremos a favor. Coñecemos ben as demandas de accesibilidade e mellora da mobilidade peonil que plantexan os barrios e as entidades veciñais. Estivemos moitas veces nestes barrios, xuntámonos moitas veces coas diversas entidades veciñais e no pasado mandato respondemos a estas demandas realizando diversas intervencións para mellorar a accesibilidade peonil e diversas intervencións para mellorar a mobilidade do barrio, nomeadamente melloras de accesibilidade nas rúas Camilo José Cela e Juan da Riba. Tamén renovaronse as beirarrúas e fixeronse novos pasos de peóns na avenida de Glasgow. Tamén renovaronse beirarrúas e paseos de conexión entre as prazas Isaac Díaz Pardo e Pintor Laxeiro, entre outras intervencións. E, ademais, levamos varias das demandas plantexadas ao respecto dos problemas de accesibilidade peonil na DP 0512 ao Pleno da Diputación a través dos nosos representantes no ente provincial no pasado mandato e seguiremos facendo neste mandato. Compre lembrar que un dos nosos principios na intervención do espazo público foi precisamente a redistribución da inversión pública nas intervencións e esa democratización do espazo público, así como a atención de maneira prioritaria ás intervencións destinadas a mellorar a accesibilidade e a mobilidade sostible, redistribuir a inversión nos barrios para paliar os desequilibrios urbanos que arrastra esta cidade e a aposta decidida pola mobilidade sostible, consecuencias ambas do desleixo dos gobernos municipais que precederon ao da Marea Atlántica. Sen lugar a dúbidas, aínda quedan moitas todavía intervencións que urxe facer nestos e moitos outros barrios da cidade. Quedaron moitos proxectos, remato xa, señora alcaldesa, quedaron moitos proxectos orientados neste sentido e seguiremos insistindolle ao goberno municipal
para que continue a senda do traballo feita polo Goberno da Marea Atlántica no eido da accesibilidade e da mobilidade sostible, polo ben da veciñanza e o necesario reequilibrio dos barrios e da cidade. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Delso. Por parte do Partido Popular. Un segundo que non vemos todas as imaxes na pantalla, non sei quen vai falar por parte do Partido Popular. Maite, perdón, señora Gutiérrez, perdón. Ten a palabra, señora Gutiérrez, polo Partido Popular. Gracias, señora Rey. Buenos días a todas las personas que nos siguen en el Pleno y enhorabuena y bienvenido a mi compañero Carlos. En los últimos años, la población de los barrios periféricos ha aumentado considerablemente, cobrando cada vez más fuerza en el conjunto de los habitantes y dejando el centro urbano y su entorno más próximo en franca reducción poblacional y espacios desatendidos. Los residentes de barrios como el Viña, el Birloque o el Martinete, entre otros, no cesan de trasladar múltiples quejas en relación con las obligaciones que todo ayuntamiento tiene para con sus ciudadanos. En primer lugar, su denuncia mayúscula es la indiferencia en la que se sienten sumidos en estas zonas, que constituyen el mapa del olvido, y en las que los vecinos trasladan protestas sostenidas en el tiempo que son constantemente descuidadas y tienen que ver con cuestiones básicas de gestión, además de la accesibilidad. Entre ellas, la desigualdad de trato, la falta de mantenimiento general de sus barrios, la falta de inversión, la suciedad permanente, la iluminación deficiente, la falta de zonas de ocio, la falta de zonas verdes, la inseguridad en sus negocios y en las calles, la insalubridad, la escasez de comunicaciones. En resumen, tienen una sensación permanente de aislamiento que las comunidades soportan año tras año. Consecuencia de esto, nos han recordado públicamente que todos ellos también pagan impuestos, afirmación descorazonadora, que muestra el sentir de muchos habitantes de estos distritos con el objeto de reclamar sus derechos. No soy capaz de identificar las razones que llevan a este ayuntamiento a no solventar al menos algunas de las protestas, todas ellas antiguas. No obstante, creo que hemos llegado a un punto en el que es necesario evaluar en detalle la situación de todos estos barrios y algunos otros que se encuentran en parecida, especialmente aquellas que tienen que ver con la salud de sus habitantes. Caso claro es la invasión de ratas, que en la fase 2 del barrio del Viña, que pone en riesgo la seguridad de todos sus residentes y especialmente la de los niños, puesto que se han detectado especialmente en el entorno de parques y guarderías. En cuanto al resto de las demandas que hace la señora Faraldo en su moción, las reconocemos todas ellas y recordamos al Gobierno que en varios plenos han venido representantes de estos barrios a transmitir estas y otras necesidades que no deberían caer en saco roto. Le recordamos a la concejala de barrio que en los aproximadamente 2 años de gobierno ha visitado en torno a la quinta parte de los 40 barrios que tiene esta ciudad y sus asociaciones vecinales. Ha tenido tiempo suficiente para visitarlos, ha tenido tiempo suficiente para hablar de ellos, pero evidentemente no ha tenido tiempo suficiente para simultanear estas dos acciones. Le recomiendo que para el futuro realice una planificación más eficiente de su tiempo y visite en primera persona tanto las asociaciones como los distritos y lo proyecte en su responsabilidad presupuestaria. Finalmente, por estos motivos que hemos expuesto, vamos a apoyar la moción y proponemos que se realice un diagnóstico de detalle para identificar no solo los problemas de accesibilidad, sino todas las necesidades y realizar una planificación y una propuesta presupuestaria que permita su ejecución. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Por parte do Grupo Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Lóxicamente, señora Faraldo, as asociacións de veciños da cidade se dirixen a todos os grupos municipais en demanda de melloras para o seu ámbito. Tamén lembro que o Bloque Nacionalista Galego no pleno de decembro presentara unha extensa e completa pregunta escrita nestes ámbitos tamén específicos, pero tamén a Concellería e as concellerías nos chegan estas demandas que tratamos de, lóxicamente, atender e programar tendo en conta o conxunto de necesidades da cidade e considerando que os recursos municipais evidentemente non son ilimitados. E a Asociación de Veciños dos Anxos sí que estivo e está en contacto evidentemente coa Concellería. Desde a Concellería temos percorrido con eles efectivamente diferentes puntos de necesidade en materia de mobilidade, de accesibilidade, de espacio público principalmente, non?
hai que ter en conta o nivel de consolidación urbana de cada un dos ámbitos nos que estamos traballando para saber que capacidade temos de mellora ou de transformación. E aqueles puntos en este ámbito que corresponden á rede provincial de estradas, estamos a dar conta, evidentemente, á Diputación Provincial. Nos, por suposto, que imos a apoiar esta moción, tamén imos a apoiar, evidentemente, a emenda que formula o Partido Popular, porque as necesidades existen e, sendo demandas históricas, son necesidades que tiveron que atender tamén gobernos anteriores, tanto os nosos gobernos anteriores do Partido Socialista co Bloque Nacionalista Galego, do Partido Popular e de Marea Atlántica. Entón, sendo demandas históricas, todos temos algo que decir e todos temos e tivemos responsabilidades anteriores. Pero nós, nestes 18 meses de traballo, quero destacar algunhas actuacións nestes ámbitos que eu creo que hai que suliñar, porque senón dá a impresión de que non se está a traballar en todos estes puntos tan importantes como pode ser esa segunda fase del Viña, o Birloque, Martinete, etcétera, etcétera. Porque, señora Faraldo, sí que estamos a licitar xa o acceso peonil desde Pocomaco Birloque por un importe de 403.000 euros, está en proceso de licitación con un plazo de execución de 6 meses. E, mire, fixemos algunhas outras actuacións nestes últimos 18 meses, como son as que siguen. Instalamos un parque biosaludable na Avenida de Cádiz. Fixemos o parque infantil no Complexo Deportivo del Viña. Fíxose a mellora de pavimento na calzada da Avenida de Glasgow. Fíxose a reurbanización da Rúa Mozart e de Luís Peñanovo. Actuamos na mellora da Praza de Isaac Díaz Pardo. Reurbanizamos a Praza Pintor Manuel Colmeiro. Temos en proxecto as plazas de Monbasco e Pintor Laxeiro. E estamos a preparar a instalación dun novo parque biosaludable en Casares Quiroga ou melloras de accesibilidade no entorno da Milagrosa. E todas estas actuacións nestes 18 meses son resultado, evidentemente, de escoitar, de percorrer aquela zona cos representantes, entre outros, das asociacións de veciños dos Anxos. Pero é certo que queda moito por facer e, en ese sentido, seguiremos a programar os traballos necesarios dentro das capacidades e disponibilidades orzamentarias que existen e, insisto, buscando un equilibrio de intervención en todos os territorios da cidade. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Entendo que a propoñente aceptou a emenda presentada polo Partido Popular, polo que imos votar esta moción xa coa emenda de adición incorporada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Dá tempo a unha segunda moción ou 2 e 5. Moción para a reorganización do aparcadoiro do alcalde Francisco Vázquez. Vamos a segunda. Segunda das mocións presentadas pola concelleira non escrita, señora Faraldo. Hai dúas enmendas, unha de sustitución da Marea Atlántica e outra de sustitución do Partido Socialista. Bueno, tratábamos de poñer hoxe aquí en riba da mesa pois un pequeno conflicto que existe na zona que traballadores e traballadoras do Hospital de Aventilago trasladan a través desta concelleira. Nos arredores do hospital, a consecuencia da actividade do mesmo, existe un gran tránsito de persoas, usuarios, traballadoras, proveedores, comerciais, familiares de doentes, que fan que na zona haxa grandes necesidades e carencias tanto de transporte público como que xira en torno ao transporte privado. Mais que seguro que unha mellor reorganización das liñas de autobuses urbanos e a extensión ata o hospital dos autobuses metropolitanos diminuiría a afluencia dos coches privados. Pero, aínda así, por cuestións moi justificables relacionadas ca actividade sanitaria, seguirían precisándose na zona, na entorna do hospital, algunha resposta a esta problemática. Tamén a veciñanza do barrio da Cidade Vella, contactado con eles, como non, antes de traer esta moción, pois nos comentan que se presentou en su día, entre outras, a demanda de resposta ao parque móvil dos residentes da zona. Mais de 1000 vehículos na zona, dos cuales ao rededor de 800 teñen ou puderan ter garaxe privado, porque casi 500 teñen garaxe dentro da propia Cidade Vella e outros nos privados que hai ao rededor. En fin, que un volumen de máis ou menos 200, 300 coches pernoctan nos aledaños do casco histórico, ocupando un bo volumen das prazas do aparcamento.
Ante esta demanda, o goberno anterior dotou a veciñanza da Cidade Vella dunha serie de prazas reservadas, convertindo en concreto o aparcadoiro de alcalde Francisco Vázquez, situado xusto detrás do centro oceanográfico, nun aparcadoiro privado. Na negociación que se mantuvo a este fin, estableceuse, en todo caso, unha mesa de seguimento que revisaría o uso e as repercusións da mesma. Pasados o tempo, estáse a comprobar a baixa utilización do recinto pola veciñanza da zona onde casi, ou máis incluso a veces, da mitade do espacio está día sí, día tamén, cas prazas baleiras. Para o personal traballador do Hospital Aventilago que traslada esta demanda, é bastante frustrante cando no seu horario laboral, sobre todo na xornada matutina, que é onde máis se concentra a demanda do hospital, porque é onde máis movimento hai, non son quen de atopar onde deixar un coche compartidos na meirande parte dos casos, mentras ven un aparcadoiro casi baleiro. A fin de conxugar ambos intereses, falamos que a Asociación Veciñal da Cidade Vella e non poñía obstáculos á proposta de moción que facemos, que é instar o goberno local a renegociación coa Asociación da Cidade Vella para o uso do 50% do aparcadoiro entre a veciñanza e o persoal do Hospital Aventilago. Tamén comento, xa fora de tempo, así que moi rápido, que entendo que as dúas mocións amplían, melloran e resitúan esta moción e, polo tanto, non vamos a ter ningún problema en asumilas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, señora Faraldo, o problema é que son emendas de sustitución, entón entendo que se anulan entre sí. Creo que, bueno, podemos falar en todo caso. Nos consideramos que efectivamente compre xa un tempo despois de esa peonalización da Cidade Vella e desa reorganización do aparcamento na contorna da Cidade Vella, toca revisar o funcionamento dese aparcamento, toca coñecer como se está a aplicar ese aparcamento, se están a utilizar efectivamente todas as prazas ou non, de que maneira, con que distribución horaria, incluso iso tamén podería axudar á xestión desas prazas. Estamos de acordo en que se estude efectivamente para facilitar aos doentes, as doentes, o acceso ao hospital, tamén favorecer a aquelas persoas que por un motivo ou outro traballan no hospital e non poden desplazarse en transporte público ou noutros medios de transporte, e creemos que efectivamente hai que procurar solucións que sexan aptas para todo o mundo e que beneficien a todo o mundo. Claro, eu tamén vexo que as dúas emendas de sustitución digamos que perfilan un pouco mellor a moción da compañeira da señora Faraldo. Eu creo que primeiro hai que revisar o uso do aparcadoiro, como di a emenda do Partido Socialista, e o desexável sería que logo desa revisión ese estudo que se poida facer do aparcamento na contorna da Cidade Vella vaia á mesa da Cidade Vella, co cal nós tamén estamos de acordo coas dúas mocións, e non sei se sería posible chegar a algún tipo de acordo para que non deixar a cuestión da mesa da Cidade Vella fora da moción. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica. Sí, señora tocaba a Delso. min de novo. Escoitase, sí? Vale. Bueno, un poquinho ao fío do que está comentando agora a compañeira do Bloque Nacionalista Galego, a nosa intención coa emenda de sustitución é basicamente clarificar a demanda, e penso que tamén é complementaria coa proposta do Grupo Socialista, así que, bueno, se fose posible unha transacción, creo que quedaría ben completa a moción e máis clarificada, digamos, a proposta. No pasado mandato produciuse por fin a penalización da Cidade Vella, que supuxo, entre outras cousas, a eliminación do aparcamento no interior do barrio para darlle valor e recuperar o espazo público interior dunha calidade urbana e histórica extraordinaria.
Efectivamente, tal e como di a moción, dende o Concello fixose un estudo que revelou que hai 400 vehículos que efectivamente contan cun garaxe dentro do casco histórico e que, ademais, cada noite aparcan na rúa alrededor de outros 200 vehículos. Ao eliminar o estacionamento no interior do barrio, habilitáronse novas prazas de estacionamento na contorna do casco histórico, cunha porcentaxe reservada, obviamente, para persoas residentes, e que se sumaron a opción acordada cos 3 aparcadoiros soterrados da contorna da Cidade Vella, como son o Parrote, a Maestranza e Marina Coruña, cos que conseguimos negociar tarifas beneficiosas para residentes e persoas que traballan neste ámbito e que chegaron ao 50% de reducción, así como coa xeración de novas prazas en superficie, de aparcamento libre, na contorna do barrio no Campo da Estrada, na Rúa Maestranza e no Lugar das Ánimas. O plan de peonalización do barrio foi feito, como non podía ser de outra maneira, de maneira participada, co obxectivo de que o proxecto contase co maior consenso posible. Todos os axentes do barrio participaron activamente nel, entidades veciñais e de comerciantes, persoal directivo dos distintos centros escolares, tanto de Dominicos, Cidade Vella, Escolas Populares, a xerencia do Hospital Aventelago, a reitoría da UDC, a Sociedade Hípica, a representación do Ministerio de Defensa, o Hotel Finisterre, a Casa Museo Emilia Pardo Bazán, a Real Academia Galega, o Arquivo do Reino de Galicia, a Residencia de Estudantes María Inmaculada, a Residencia de Maiores La Ciudad, o Convento de Santa Bárbara, a Fundación Luis Seoane, a Dirección do Centro Cívico da Cidade Vella, a Colexiata de Santa María, a Igrexa de Santiago, a Orde Terceira de San Francisco, a Compañía de Tranvías, a Asociación Acolá e a Asociación de Mulleres pola Igualdade. Durante o pasado mandato, ademais da penalización do casco histórico, leváronse a cabo diversas intervencións no espazo público destinadas a mellorar a accesibilidade ao tránsito peonil, tales como a ampliación de beirarrúas na Avenida da Maestranza, básicas para a operatividade da peonalización e para a mellora da seguridade, especialmente no ámbito do Centro Escolar Dominicos. E compre lembrar tamén que a peonalización foi e é un dos eixos do Plan de Revitalización da Cidade Vella, que incluiu e inclúe medidas integrais para a revitalización e posta en valor do casco histórico, a través da dinamización comercial, social, cultural e dos coidados urbanos, tales como a reurbanización das rúas Cordaduría, Damas e Rosario ou a contorna da Fundación Luis Seoane, algunhas xa iniciadas e outras proxectadas, así tamén como medidas para a rehabilitación de vivendas, recuperación dos xardíns históricos, entre outros. Tamén introducíronse algúns cambios circulatorios no entorno, coa instalación de glorietas na Rúa Beramar e o Paseo Marítimo, así como na zona da Hípica, para mellorar a circulación e o transporte público no entorno. Nesta liña, consideramos que é preciso continuar traballando e aumentando as frecuencias a todos os centros de saúde da cidade. Como acompañamento e contraste a todo este proceso de peonalización e revitalización da Cidade Vella, constituíuse a Mesa Cidadá da Cidade Vella, un espazo de traballo participado cos principais axentes do casco histórico da cidade, mesa que debería seguir activa e que consideramos que debería ser o lugar onde tratar a proposta concreta que plantexa esta moción. De aí a nosa emenda que entendemos que clarifica a proposta e que agardamos se acepte. Máis nada, grazas. Moitas grazas, señora Adelso. Polo Partido Popular, señor Deus. Grazas, señora alcaldesa. Teño que dicirlle, señora Faraldo, que non deixe de sorprendernos o sentido do que vostede propón nesta moción. Podemos chegar a entender que está condicionada por exercer o seu traballo no Hospital Aventelago, pero, ainda así, é necesario valorar as consecuencias da súa proposta. En temas de mobilidade, como sempre decimos, ou se realizan actuacións cunha visión amplia de cidade ou o que se consegue é xerar malestar e problemas aos veciños. Para que nos entendamos, o que vostede propón na súa moción é desvestir un santo para vestir outro. Cando comezou o proceso de peatonalización na Cidade Vella, fóronse tomando unha serie de medidas graduais, por certo, recollidas no PEMUS de 2013, que culminaron coa retirada total do estacionamento e a circulación permitida só a residentes e a outros servicios en horarios permitidos. Esta actuación, e nos recordo tamén a señora Adelso, poido levarse a cabo despois da finalización do aparcamento do Parrote, onde se crearon 600 plazas, e a finalización dos túneles da Mariña e do Parrote en 2015. Estamos de acordo que a mellora do transporte público é imprescindible para conseguir reducir a presión do vehículo privado na cidade, reforma pendente a pesar das numerosas ocasións en que se expuxo neste pleno. Aínda así, existen numerosas liñas que conectan a cidade con esta zona, todo mellorable, por suposto.
Non poderá negar tampouco que o esforzo que a Xunta realizou coa implantación dos buses metropolitanos que chegan á cidade é un paso decisivo para a boa utilización do transporte público. Ademais das liñas convencionais que entran na cidade, existen liñas específicas que unen os centros sanitarios da cidade e coa área metropolitana, como vostede ben sabe. Mire, na contorna do Ventelago, na zona das Ánimas, hai 107 plazas de aparcamento libres. Na contorna do oceanográfico hai 52 plazas libres e 92 autorizadas para residentes da cidade vella. En na avenida do Metrosidero hai 20 plazas libres no paseo, 81 a máis na propia avenida e 144 plazas reservadas para residentes. En resumo, hai 260 plazas libres e 236 para autorizados. Pero non hai que esquecer a oferta de aparcadoiros públicos na contorna, Parrote, Maestranza, Marina Coruña e ou María Pita, que oferten plazas en alugueiro con tarifas especiais a residentes e traballadores. Voto en falta na súa intervención que non faga referencia a cubrir as necesidades de outros tipos de transporte máis sostibles, motocicleta, bici ou patinetes, ou o fomento dos desplazamentos a pé. Por certo, sempre mencionados cando se fala das afeccións a mobilidades a veciños doutras zonas da cidade. Por certo, señor Faraldo, xa que abriu vostede esta senda, animo a que en sucesivos plenos presente mocións preocupándose dos aparcamentos para os veciños dos barrios, que están a ver como se están realizando actuacións de supresión do tráfico en numerosas rúas, coa consecuente eliminación das plazas de aparcamento para residentes e o acceso ás súas vivendas. Vou lembrar algunhas actuacións. Emilia Pardo Bazán, 25 plazas. Rúa Compostela, 24 plazas. Monte das Moas, 18 plazas. Alcalde Marchesi, 45 plazas. Rúa Primavera, 15 plazas. San Leopoldo, 16 plazas. E xa que vostede está tan motivada, empece a preocuparse polas futuras actuacións anunciadas e que van na mesma liña. Pintor Joaquín Bamonte, 40 plazas. Viaduto Padre José Toubes, 30 plazas. Rúa Cultura Pitor Llorens, 27 plazas. Carril Bus de Juan Flórez, preto de 200 plazas. Rampa do Matadero, 12 plazas. Como comprenderá, os residentes nestas rúas tamén teñen dereito a que vostede se preocupa deles, debido a que non se poñen alternativas a esas actuacións. E aí tamén hai xente residente, tamén as súas vivendas, tamén hai transporte de mercadorías. Por todo isto, non podemos estar de acordo co enfoque do que vostede presenta nesta moción, pois pretende trasladar o problema de lado, sendo conscientes de que a toma de decisións na mellora do transporte público, a mellora do funcionamento da hora ou a utilización de medios de transporte máis sostibles son necesarias. Por todo isto, non podemos apoiar a súa moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Remata. Non pode intervir, señor Faraldo. Non hai contrarréplica nas mocións. Señor Díaz Villoslada. Sí, con grande preliminar, sabe, señor Deus, que neses ámbitos que cita estamos a compensar aparcamentos, incluso a priorizar aparcamentos de residentes. Entón, non entremos neses números incendiarios que tratan de meter cortinas de fume as necesarias medidas de nova mobilidade, porque saben perfectamente que non é así. A min, o sentido desta moción, eu o podo entender, o que pasa é que non o podo comprender que se circunscriba esta moción, primeiro, a calificar como privado un aparcamento para residentes, non podo entender esa calificación, e, en segundo lugar, que se circunscriba ao persoal que traballa no Hospital Aventilago. Ainda podría entender algo máis se estamos a falar dos usuarios do hospital, pero non únicamente do persoal traballador, porque estamos nun ámbito en que non o pareza con un montón de equipamentos públicos. É dicir, está o Aventilago, pero é que temos a reitoría ali ao lado, temos a Capitanía Marítima, temos o Oceanográfico, temos a Fundación Lusoane, temos o Arquivo do Reino Histórico de Galicia, temos a Dominicos, temos etcétera, etcétera, etcétera. Quero dicir que realmente podo entender, pero non podo compartir nin comprender esta formulación. O que sí é certo é que existe esta demanda, existe unha demanda por parte dos veciños da cidade vella de revisar como está funcionando hoxe as bolsas de aparcamento, é certo. Existe unha proposta tamén da Asociación de Comerciantes que está a formularse diante da modificación ou da elaboración da nova ordenanza de mobilidade de como regular de outra forma o estacionamento do ámbito.
Por iso nos non compartimos como se formula esta moción, o que si presentamos unha emenda de adición para que precisamente poñamos encima da mesa as necesidades de revisión que formula a Asociación de Veciños, os comerciantes e eses outros ámbitos de equipamentos públicos que inciden na zona para facer esta revisión e mellorar os sistemas de aparcamento. Pero hai que ter en conta que nas políticas de mobilidade necesariamente actuais se trata de facilitar o aparcamento en superficie igual aos residentes, pero tratar de, con melloras de transporte público, disuadir da utilización do transporte particular en coche aos traballadores que non están precisamente residindo na zona, buscando os necesarios equilibrios, pero esa debe ser as políticas. É certo tamén que desde o 23 de decembro están entrando 3 novas líneas metropolitanas de autobús a través do túnel do Parrote hasta ali. E que imos facer unha modificación da parada de Ánimas para reordenar mellor o estacionamento de taxis, de bus urbano e de transporte metropolitano. Por outra parte, para finalizar, é unha das zonas da cidade que presenta un mellor ratio de aparcamento subterráneo con bonificacións de tarifas, as que facía referencia a señora Delso. Quero dicir que eu creo que temos que revisar o mellor ordenamento de estacionamento, pero non podemos circunscribirnos únicamente ao persoal traballador dun dos únicos equipamentos, importante sí, pero é un dos únicos equipamentos e temos, eu creo que, considerar as distintas necesidades que hai dese entorno, sobre todo tamén velando por un ámbito, que temos que cuidar especialmente como é a cidade bella. Mais nada, gracias e por iso presentamos esta emenda de sustitución. Ben, moitas grazas. Antes de proceder á votación, señora Faraldo, vostede dixo que aceptaba as dúas enmendas, pero non pode ser, xa o apuntaba a señora Beira, son dúas enmendas de sustitución e, ademais, que non teñen nada que ver. Entón, podemos facer varias cousas. Pode aceptar algunha destas enmendas, entendendo que non é que se incorporen, é que a súa moción queda automáticamente modificada por unha das dúas enmendas a que vostede elixa, ou se considera que é posible chegar a un acordo cos grupos enmendantes, podemos aproveitar, ou xa que imos facer a pausa para o xantar, podemos aproveitar ese momento para que negocien vostedes a transacción, si a señora Faraldo, que é a propoñente, lle parece oportuno. Xa vexo que o señor Laje sí, pero é que ten que contestar ela. Entón, se lle parece oportuno aproveitar o receso para xantar e negociar, e iniciaríamos a sesión da tarde votando a transacción de conseguirse. Ten a palabra. Pois, perdón, porque a falta todavía de coñecer certos mecanismos me fixo antes levantar a man para precisamente plantexar, pensaba que estaba no meu tempo, unha transacción entre as dúas enmendas e incorporalas, como non. Entón, aproveitamos o receso para que transaccionen. Nos pasarían, por favor, a propoñente ou os enmendantes o texto definitivo da moción. Paramos e retomamos a sesión nunha hora. Moitas grazas.